moi boas tardes. Estamos iniciando esta segunda das retransmisións na que vamos a abordar o que vai pasar no TC11 TC Plus, ademais nesta nova conexión que estamos facendo despois da vivida na mañá un pouco interrupta, un pouco complicada, como pasou entón. Teño aquí a miña esquerda a Pablo Villar para acompañarme a contarvos todo o que sucede aí. Moi boas tardes, pois sí, estamos aquí para presenciar este TC11, esta segunda pasada polo treito de Salceda, un treito sempre complicado, que sempre agocha sorpresas, e tamén xa temos case en disputa ese TC10, que será o TC Plus, onde se otorgarán os puntos extra tanto na xeral do campeonato como nas distintas copas de promoción. Estaremos atentos ao que ocurra no tramo anterior. Antes vamos a ver, temos preparado un vídeo, estamos preparado algunhas imaxes do treito cronometrado que vamos a disputarse, que vai ser disputar agora, e así sobre estas imaxes poderemos ir comentando un poquinho pois o que nos pode agardar nel, así que si desde a realización nos tiran as imaxes, porque é un treito especialmente corto, 6 km e pouco, 6,37, non paga a pena non paga a pena arriscar demasiado, porque o botín de segundos que podes obter igual non compensa o risco que se corre por como é a configuración do treito, non? Si, é o treito máis corto desta edición do Rally Sur do Condado, un treito que entre que sexa corto esconde diversas zonas complicadas, e estamos vendo o percorrido no mapa. Bueno, pues ten diversas zonas peliagudas, con gravilla e moita suciedade, sobre todo agora que xa é unha segunda pasada. É un treito onde eu estive na primeira, e cando me funde ali quedaba chuviscando, non sei se... Imagino que non, porque as nubes parece que escampou un pouquiño, pero tivemos indicios de tormenta, que se podía volcar un pouquiño as cousas. Si é verdade que de mañá ninguén daría como válida a tese de que podera chover de tarde, pero é verdade que a mediodía empezou a cubrirse, e a cousa, bueno, ten un certo risco. Creo que finalmente non vai haber presencia de agua e non vamos a ter ningún tema que poda afectarnos, pero bueno, o iremos vendo de todos os xeitos ao longo do debido tramo. Se aparece a chuvia non, nos enteraremos seguramente, porque empezará a saltar as alarmas. E antes de avanzar no contido puramente deportivo, quero saudar a quen xa está aquí preparado, a José Manuel Yáñez, que é o patrocinador deste tramo, precisamente, gerente de Sermiño. Así que moi boas tardes. Que tal? Boas tardes, Pablo. Bueno, en primeiro lugar, é para nós un placer compartir tempo contigo, sobre todo polo compromiso que tes co Rally, e que además son uns niveles de patrocinio específico dun tramo. Bueno, placer é meu estar aquí neste evento, porque é moi bonito, moi agradable, e bueno, ao final tamén é algo mutuo estar aquí, sí. Unha relación a das marcas, a das empresas co deporte, que é un binomio onde se ven beneficiadas todas as partes, non? Neste caso, o Surco obtén unha financiación que permite desenvolver a proba, pero tamén os valores do deporte, a imaxe que ten ante o público se transfire cara a unha empresa como a túa. Sí, claro, é importante que os ayuntamientos donde temos, pois, neste caso nós, unha empresa pois que sean coñecidos a nivel galego, porque iso ao final tamén trae, pois pode ser desde unha casa rural como un concesionario como o noso, que te fijas que hai algo aí, e iso quedache pois grabado, ou logo buscas hoxe en día internet ou que sea, é unha maneira de, pois o que tú dices, un binomio que axuda. É un feedback, axudas pois económicamente, pero ao final o normal é que sea repercutido, ainda que non sea directamente, sempre solo con que veña xente a vivir a Salvaterra gracias ao Rally xa fai que o noso negocio teña máis repercusión de cara ao futuro. É importante, creo. E ademais das circunstancias, non? Isto non é o palco do Bernabéu, pero as circunstancias que nos diferentes eventos que realiza o Rally, os contactos entre con outras empresas, con institucións públicas, con determinados persoeiros, bueno, pues tamén facilita, non, o desenvolvemento de negocio. Sí, claro que sí, sempre estar con xente con que ten negocio, sempre é onde máis se aprende, falando con xente, sempre se aprende. Eu podo
coñecer a alguén que se dedica ao pladur, coñecer a alguén que se dedica a automoción, pois iso pode generar un vínculo pois nesta sala e poder chegar a un negocio de facer unha instalación de pladur e comprarme un coche. Iso ao final hai que moverse, hai que todo ten que é un crisol onde teñen que fluir, esa palabra que está moi de moda. Bueno, fluir o que está fluindo do rally, porque neste momento estamos estás competindo, está Piques Novik, non? Estás comenzando, estos son tempos do UTCD xa. UTC Plus, efectivamente. Bueno, pues a verdade é que unha actividade frenética que hai estes días en todos os concellos que están implicados no rally. Isto pues genera tamén movimento, riqueza e é importante, non, para a comarca. Moi importante. Algo tamén moi importante creo que tamén é a ilusión de un rally destas características. Os chavales que levan pois a gasolina na sangre, pois poden facerles un coche, botan un ano montando unhas barras, uns arnés, van con nervios a verificación, pasará, non pasará, acabarei, o amigo, a empanada, é dicir, isto é algo que síntense neste momento, nunca tuve esa experiencia, pero síntense neste momento como un Sebastián Oller por un día, ¿no? Entón, creo que o aficionado mismo, o tramo da casa, pasa por diante da miña casa, mañán pasas pola pista, miras a frenada, ostras, mira onde frena, é dicir, ao final o que lle gusta isto é que se o traes, sempre captas xente, o que non lle gusta, ven un día e desde cada vez, a mellor dos volven a ver o ano que ven o rally. É a única maneira de que, tendo así, con televisión, con estes medios, transmitilo para que a xente vexa que non é un deporte tan de tolos. Non, eu creo que todos os deportes teñen o seu punto de tolemia. Iso sí. O que hai nos rallies é moita planificación, moita organización. Sí, moito traballo. Moito traballo. Iso eu vivo, tomando café esta semana a 7 da mañán, varios directivos da organización, xunto con Cándido, Manolo, todos, Bruno, etcétera, a 7 da mañán, pois a colocar vallas, a colocar cintas, iso claro, non se ve, xente que pon un álbum, bocadillas todo o día aí, pero pois porque lle gusta e quere colaborar entre amiguetes e hai moito traballo detrás disto. Pero mira, me gusta que fagas salientar o traballo dos voluntarios, porque é unha parte imprescindible. É que eu creo que ao final para todo, non? Se pode haber alguén que sea voluntario para algo, porque se todos vamos polo diñeiro, o diñeiro é fundamental, sin diñeiro non se vive, pero quero decir, non todos, non dá. Entón ten que haber xente que diga, pois, no meu pobo vai facer a festa de San Blas, alucino co traballo que levan, facendo empanadillas, facendo tal, alucino co traballo que levan. E isto é totalmente o mesmo. Pois, José, me queda darte as grazas por... gracias a vos. Por estar connosco e por meter tamén no lío de estar implicado no rally. Bueno, meu pai trouxo o tramo de Salceda. Cando en Salceda non había tramo, non se conocían casi os rallies, foi el quen truxo, que estaba metido nos rallies, cos incas, etc. E foi el quen truxo ese tramo para ali. Entón, pois, desde que saliu naceu o Rally Sur do Condado, pois quixemos que levara o noso nombre. Esperemos que sigase sendo, sobre todo, facendo o rally. Pois gracias. Gracias a vos. Venga, a seguir así. Imos continuar con contidos e imos ver un poquillo como está a clasificación xeral do rally. Pablo, facemos ese resumo e creo que temos incluso preparado unha gráfica onde poderemos ver con total tranquilidade, pois mira, aí está, ese momento actual, esa foto fixa, non? Sí, perfecto, pois xa temos esa xeral pois do TCDF, desde TC Plus, onde Alberto Meira fixo o mellor crono e levou os 3 puntos extra por diante de Dani Verdomás, 1,7 segundos, e terceiro José Manuel Lamela a 6,8 de Alberto Meira. Na xeral, pois xa podes ver ese cambio que tivemos ao final da mañá, con ao final da primeira sección da tarde, con esa rotura dun palier para Dani Verdomás, e posteriormente un trompo que lle facía perder 50 e tantos segundos, e tamén o liderado que estaban pelexando ata ese momento. Agora é Alberto Meiro que comanda a xeral deste Rally Sur do Condado con 42,6 segundos sobre Dani Verdomás e Brais Mirón,
José Manuel Lamela e Unai Conde son terceiros a 1 minuto 50 da cabeza, perseguidos bastante de cerca por Manuel Fernández e Alex Cid, que están corroborándose ese regreso sobre o campeonato. Son 14 segundos entre eles e ainda poden pasar moitas cousas cos dous treitos que restan, cerrando o top 5 Abel Pampillón e José Laje tamén adaptándose a ese novo salto do Mitsubishi Skoda Fabia R5. Falaremos agora da parte máis deportiva, pero mentres tanto queremos ir tamén cumplindo outras etapas importantes para nós, porque teño comigo a Ernesto Groba, tenente alcalde de Salvaterra, tamén outras institucións e outros lugares que son importantes para o rally. Ernesto, benvido e grazas por acompañarnos. Boas tardes, imagino que estades cómodos aquí en Salvaterra, nun enclave histórico que ten unhas vistas preciosas. Nada, involucrados co rally a tope, non se Salceda. Somos terra de rallies. Terra de rallies. Hai que decir que comemos moi ben. Hoxe por a mediodía, verdad que genial. Cerquiña de dirección de carreira e unha gastronomía fantástica. Que é difícil comer mal en Galicia, hai que dicirlo, pero en Salvaterra pues, particularmente comemos genial. É algo que, sen dúbida, tamén acompaña a parte deportiva, que é pues, todo ese desplazamento de aficionados que enchen a hostelería, que enchen os negocios e que repercute directamente sobre a vida da vila. Si, iso é algo moi importante, o rally, ou en xeral calquera acontecemento, pero o rally move moita xente, desde cafeterías, desde desayunos, desde comidas, incluso ceas. Onte pola noite eu estuve nun local, de feito, que o 80% da xente que había ali era xente de equipos de rally e amigos. É algo que está moi ben. Estuve no tramo pola tarde, no tramo este, na primeira pasada de Salvaterra, e pasei por varios sitios, un montón de xente, e todo iso, esta xente ten que consumir, ten que beber, fai calor, hai que beber, hai que comer. Pois si, é moi bo para todos, sí. Esto es algo que te iba a comentar. Necesitamos para o ano que desde o Concello de Salvaterra se firme algún tipo de decreto ou en coordinación con os restos concellos para rebaixar un pouco a temperatura medio do rally, porque sempre temos unhas temperaturas importantes. Sei que é o mes de suyo, pero facer unha reserva de fresco. Non hai queixa, se comparamos isto con Rías Baixas, pois hai uns 8 grados, 10, fácil. De feito, notase nos coches retirados dos Rías, os coches aquí por mecánica, por exceso de temperatura, non hai queixa. E aquí onde estades, pois funciona o aire acondicionado moi ben. Nos estamos dando este tipo de luz aquí na ubicación, este entorno da muralla, que patrimonio, que é un lugar fantástico para combinar a posta en valor de cuestións pues, como patrimonio histórico, arquitectónico e cultural, pues, tamén co deportivo e bueno, promocionar algún xeito toda esta faceta que ten Salvaterra. Sí. Desde o Concello a nosa relación coa Escudería Surco desde hai moitos anos é fenomenal. Podemos decir eu que con Bruno, presidente do Surco, o último mes e medio falei máis con el con meu fillo, creo, porque é un tío que se aplica a todo, está atento a todo, sempre que non se che olvide nada. Para min un 10, todos os colaboradores que teñen, todo. Nos estaremos co rally sempre, porque nos gusta, porque é bo, e o Concello ven xente desde Coruña, desde Asturias, desde un lado, desde outro, e bo que conozan todo o condado para Danta, Louriña, que é onde se desarrolla aquí o rally, os concellos todos que estamos implicados, moi bo para todos. Bueno, pues para pechar un poquinho, te atreves a hacer unha porra? Agora estas cousas están xa moi definidas, non sei se te atreves a... Satiña a porra onte, non sei por qué. Meira. Claramente. Sí, satiña onte e faleno onde estaba o sonido que cando se deu a salida daba a impresión de que podía, bueno, aparte de que ten Abelino, un chaval de aquí de Salvaterra, encantador, de copiloto, pois mira, a miña porra era Meira e seguramente acerte. Pois mira, eu anoto aquí un para Meira, das as grazas por acompañarnos este ratiño, este momento de previo ao arranque do tramo e nada, estaremos en contacto ao longo das sucesivas edicións. Moitas grazas a vos. Desde o Concello de Salvaterra, encantados de tervos aquí. Iso. Larga vida ao Surco. Larga vida ao Surco, exactamente. Unha boa mensaxe para pechar. Nos imos a repasar eses tempos do tramo anterior do TC10 e facer un poquinho, bueno, esa posta en
en proposta previa a información de cara a enfrentarnos ao arranque deste tramo, que queda moi poquinho para que de comezo. Pois sí, repasamos esa clasificación. Temos aí, a clasificación do TC8, que foi a primeira pasada por este treito de Salceda. Pon aí do TC8, non me caerán os cronos. Si me coincide a mí, Sí. 404, sí, estamos con sempre te redondea a décimas, xa Betomera foi máis rápido na anterior pasada, Verdomas a escasos, tamén con unha escasa diferencia de décimas entre medias, Manu Fernández, que, mira, un tío que pode estar sen correr 2 anos e plantearse un rally pues, a un nivel altísimo. Sí, totalmente, que digo, está aí cerquiña de José Manuel Lamela, está a 15 segundos na xeral. Vendo aquí a clasificación xa vemos que son diferencias moi curtas, porque o treito tamén é moi curto, que teña as súas tramas, as súas complexidades. Vamos ver como se dá a segunda pasada xa de seguido, e antes, para meternos antes de meternos no puramente deportivo, recibir tamén a alcaldesa de Salceda de Castiñeira, que este rally e o seu paso por a vila de Salceda é casi un aperitivo, un previo ás festas do Cristo, que son xa en nada. Que tal? Moi boa tarde. Bueno, eu creo que é unha fórmula estupenda de completar o noso verán cultural e esa previa cara ás festas grandes do pobo, as festas do Cristo. Xa se convertiu nun clásico que o Surco coincidira dentro da nosa programación, e é un placer. Vos coñecedes moi ben Salceda, a nosa paixón polo mundo do rally, e o Surco non podía faltar. Bueno, unha proba que é importante para a comarca, importante para toda a contorna, os seus municipios que por onde transcurre o rally, por como viñemos comentando agora, por todo o que supón para de promoción natural, promoción histórica, cultural e promoción económica. Sin dúbida, falaba o meu compañeiro Néstor antes, non? Salceda e Salvaterra son terra de rallies, pero eu estendería a comarca, o condado Paralanta, non só por Salvaterra e Salceda pasa o Surco, hai outros concellos implicados. E si verdadeiramente no mundo deportivo o fútbol é quen se leva o maior repercusión económica, eu creo que o segundo deporte, polos estudos que hai realizados, que deixa ese reporte económico é o rally. Eu son unha persoa exixente, que me ilusiona participar no rally como alcaldesa, pero creo que tamén a comarca ten unha débeda, e unha débeda no sector hoteleiro. Non pode ser que traíamos a 121 pilotos, copilotos e copilotas, e teñamos ese déficit. Creo que dende esa administracións temos que traballar de maneira conxunta, e o facemos dende o GDR Condado Paralanta, para que precisamente esta positividade que trae ter unha proba como esta no territorio teña maior repercusión económica. Sí, pero efectivamente, cando hai infraestructuras que permitan recoller eses 121 equipos onde hai piloto, copiloto e asistencias, familias, evidentemente, se non contamos con as infraestructuras, pouco aproveitamento facemos, pero bueno, do que temos agora, o resultado positivo. Sin dúbida. Aparte, eu creo que este territorio ten moitísimo que amosar. Falabades antes da comida, da paisaxe, de algo tan increíble como ter outro país a escasos minutos. O territorio é increíble, hai moitísimo que amosar, pero non pode ser amosalo nun día ou dous. Queremos que a xente se quede e coñeza de verdade todo o noso territorio. Pois non é un placer contar contigo, pero mira, temos en pantalla o primeiro dos coches que ten que tomar saída, así que imos despedirte e agradecerte que estés connosco, nos iremos encontrando na xornada de hoxe, que queda pouquiño. Exacto, pregúntame a miña porra que a teño. Veña, tira. Carón, Manuel, que de Salceda, non pode ser? Veña, pois unha para Manu, anoto tamén a Manu, e mira, aquí o deixo para Manu. E Jorge Pérez, porque non pode ser que igual é o maior representante de Salceda nas carreiras. Jorge sei que se quedou no camiño, creo que en Arbo por a mañá, foi unha pena, pero bueno, orgullo de concello, orgullo de case 10 pilotos que están neste surco do noso concello, o que ven a demostrar que efectivamente por Salceda corre a vea do mundo do motor.
Pues efectivamente, un dos importantes ensayos que está fora. Grazas, Loli, vamos a centrarnos ahora en lo que sucede. Bueno, montando ese Clio que daba boas vibracións e boas sensacións, pero que estaba prácticamente probando o coche no tramo de Arbo pola mañán, e claro, as cousas, os mínimos problemas, dicía, prefiro conservar, non reparar a presa e cometer un error grande. É o Rally Sur do Condado, se por algo se marca pola dificultade, exigencia mecánica, entón, pois, bueno, esperemos que en futuras probas seguir vendo a Jorge Pérez con ese auténtico aparato, e xa vemos en acción, víamos a Dani Verdomás, e agora vemos a José Manuel Lamela, que está pelexando por esa terceira plaza. En principio debería poder aguantarla sobre Manuel Fernández, pero veremos a ver se o piloto local dá conta de Lamela. É un Verdomás pois un pouco xa en terra de ninguén, a esos 42 segundos de Alberto Meira, pois simplemente pechar esa segunda plaza que igualmente lle vai valer para seguir no liderato do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Non sei cal son as túas sensacións e as conversas mantidas nas asistencias, nos agrupamentos ao longo da xornada. E a verdade é que falando con Verdomás en asistencia, tiña a sensación de que tiña un pouco máis xa a mente en clave campeonato e que tiña que correr moito este señor que temos en pantalla, o señor Alberto Meira. Efectivamente, Dani, pois como comentamos, xa pode empezar un poquinho a xestionar a vantaxe, xestionar tamén os, digamos, os comodíns que ten en forma de descartes, porque pois non fixo aínda ningún. No caso de Meira, pois xa fixo os dous que hai disponibles de cara ao Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Alberto realmente non pode fallar máis. No momento que teña outro abandono no outro rally, pois prácticamente acabouse a pelexa con Dani. Entón esa é un pouco a presión que ten Alberto, tamén hai que terlo en conta. E algo importante tamén que está sucedendo agora, que a posición que ten Alberto este momento dentro do surco permitiríalle superar a Víctor Serra en el número de victorias dentro do Palmarés de Rally, o cual, bueno, tamén se nota un pequeno tanto a su favor, así de punch de mentalidade, de ánimo. Sí, sen dúbida, é o rally de Alberto Surco. Alberto sempre ten aí un puntiño máis, que na época do Evo, do S3, e agora co Skoda, pois a verdade é que é un piloto difícil de batir. Bueno, vamos a ir avanzando. Está Jaime Castro preparado para tomar a sede. De feito, estás en marcha e nos agardando recibir eses primeiros parciais. Temos de ver como masa nese punto intermedio que ten un tramo, un treito de 6 km 300, pois un pouco intermedio vai a haber. Temos un marcado no 331, temos dous tempos. De momento, pois, o máis rápido, Verdomás 2 minutos 0.6, 2.05.7, José Lamela, que, como te decía, está un pouco en terra de ninguén, pensando tamén en que hai que chegar e conservar. Sí, podría ser outro podio para Lamela, que está facendo un dos, aí vemos en imaxe precisamente, nesa zona lenta, un dos pilotos máis regulares neste inicio de tempada. Bueno, xa digo, pues, tratar de aguantar calquera ataque por parte de Manuel Fernández. Sí, a ver como resulta a cousa. A verdade é que creo que ten, bueno, bastante controlada a situación. E é verdade algo que non sei se notabas tamén, que estaba correndo un poquinho con un poquinho de menor intensidade ou de menor velocidade que respecto a Pontevedra. Pode ser que tamén o firme no mesmo, evidentemente ten moito máis agarrado Pontevedra. Aquí hai, bueno, pues, máis riscos e máis trampas, e as temperaturas non son as mesmas. Sí, exactamente, ao final pues, cambia bastante o panorama, de que nos quedamos relativamente longe dese rally, pero en calquera caso pues, hai que adaptarse ás particularidades de cada prova. Vimos aí fugazmente o Skoda Fabia R5, neste caso de Alberto Meira, pero víamos antes a David González, que tamén vais en defensa para golpes traseiro. Creo que tivo algún pequeno golpe, porque tamén debeu danar o escape, porque o coche sonaba horrible, verdad? Escoitado en directo. Bueno, pues tratando tamén de rematar como se pode este durísimo rally Sur do Condado. Salva Pampillón, Abel Pampillón, José Laje a súa dereita. Comentaba Pampillón que, bueno, sigue sumando kilómetros, parece que algún problema na saída. Sí, non sei se adiantou a saída ou medio se calou. Non sei, veremos. Veremos logo. Decíame que, bueno, que sigue sumando kilómetros, que está en fase de aprendizaxe, que ten, bueno, pues, certas dificultades, que non sabe se todos os sucederos que levan coches destas características, e que ten que ir, bueno, aprendendo e coñecendo máis e máis, e que de momento pues, non está para botar grandes peleas. É un poquinho que suemos falar destos
coches que para min pois, é posiblemente a mellor categoría da historia dos rallies, porque é un vehículo que é espectacular, un vehículo que vale para ver os verdadeiros talentos, pero tamén é un vehículo que vale pues, para esa persona que o pode permitir, pode subir un escalón, pode pelexar por un rally, por la xeral dun rally, pero como sempre decimos, son relativamente fáciles. Vemos aí a Jaime dando espectáculo. Vehículos, xa digo, que son relativamente fáciles de levar a un 80, a un 85%, pero a partir de aí, cada 1% é un poquinho máis de risco, é un poquinho máis de apretar os dentes. É unha progresión non lineal, senón geométrica, e eses tramos finais de dominio unha asíntota. Custan. Mira, temos neste momento tempos en meta xa. Temos a Alberto Meira facendo o mellor dos cronos, está a escasas décimas de Dani Bergomas, un pouco a liña cando Alberto consigue subirse o máis alto da tabla de tempos. Dani tampouco queda moi lonxe, co cual non permite que a cosa se descontrole demasiado. Son 4 minutos 9 segundos, unha décima para Alberto Meira, 4 minutos 10 segundos, 3 décimas para Dani Bergomas, e de momento unha única meta máis que a de José Lamela con 4:20.9, un cronos sensiblemente superior a 2 anteriores. Elevado a 11,8 de Alberto, pues casi a 2 segundos por kilómetro, así que imos ver que crono marca Manuel Fernández, a ver si pode dar un bocado e darnos un final de rally emocionante nesa terceira plaza. Por o momento, no intermedio, Couceiro está por 7 décimas máis rápido, desde 7 décimas máis rápido que José Lamela. Imos agardar o tempo de mano. Imos agardar o tempo de mano porque, xa digo, pode marcar un poquinho a referencia e poñer con presión a Lamela de cara a ese treito final que o temos en Mos. Está entrando aquí en territorio de Totem B con Tino e Jorge. Tino, bueno, pues que está tendo unha xornada moi tranquila, verdade, conservando a mecánica, porque pues, debido á inscripción que tivemos neste rally, pues non hai outra montura ao nivel do seu Ford Fiesta N5, e bueno, pues coidando a mecánica todo momento, tratando de lograr esa victoria na Totem B, que poñe bastante terra de por medio xa respecto a Adrián Díaz, que está ausente aquí con ese Toyota GR Yaris, que é prácticamente o único que pode rematar o título este ano. Tens a sensación de que, bueno, dentro das diferentes copas hai algunhas faltas importantes que se botan de menos, que poden dar un bo espectáculo e mellorar o nivel de competitividade, pero bueno, que non se pode ir a todos os rallies, senón hai que acometer os descartes tamén, bueno, sabendo que podes arriscar non ir dunha prova, non? Sí, exactamente, os presupostos son axustados, hai equipos que se poden permitir facer o campeonato inteiro, outros que xogan, pois eso, a contar xa os descartes por non participacións e a forrar un pouquiño de presupuesto para salvar a tempada, eso está claro. Mira, tenemos a tempo para Couceiro en meta, finalmente un 4:21.3, un pouco máis lento que Lamela. Jaime Castro tamén 4:38, o outro un tempo máis abultado. Pampillón marcando un bo intermedio, pero mellor todavía o de Manuel Fernández, o de Manu, porque ten 2:03.1, buscando referencias, bueno, pues está sendo o terceiro mellor crono no intermedio. Sí, pois eso, 2,6 segundos mellor que Lamela, antoixase insuficiente de cara a presionarlo realmente nese último treito, pero todavía queda moito rally hasta que non se chega ao parque pechado, pois non se rematou, así que hai que ver como evoluciona isto. Non sei se me enganabas, era Maquio que estaba tomando a saída neste momento tamén. Vemos. Estamos vendo como evoluciona o tramo, meténdonos tamén dentro da C para afrontar tamén a C e a Clio. Exactamente, unha Totem C, unha Clio Trophy Galicia que tivo prácticamente de todo no día de hoxe. De todo. Prácticamente os 4 Clios foron líderes da Totem C en algún momento do día. Tivemos a penalización xa comentada a Miguel Galloso por recoñecemento, 65 segundos de penalización, e tamén tivemos esa para Ángel Vizoso, unha penalización que él non estaba de acordo, iba a tratar de reclamar de alguma maneira, porque xa sabemos que os GPS a veces fan das súas. Tiña unha penalización pois, por pasarse de velocidade no parque de asistencia, no parque de servicio, bueno, en calquera caso
temos a Miguel Galloso que froito por da súa velocidade remontou esa penalización para estar agora mesmo líder con medio minuto de vantaxe sobre Adrián Torreiro e case un minuto sobre Vizoso con o que iba líder na matinal, que non era outro que Iago Bladas, Iago Martínez, que bueno, pues, tivo un furo pola mañá e pois despediuse de que era opción a revalidar a vitoria que logrou aquí o ano pasado. Yo te voy a decir también, la colaboración indirecta de Iago, que bueno, pues caía dentro da táboa e que permitía o acceso así de Miguel hasta esas posiciones altas. Todos los eitos, aquí hai que ver que sucede. Un traito cortiño, un treito onde bueno, as cosas se poden poñer complicadas e vemos que hai bueno, pues unha variedade tamén de zonas e unha variedade de características, non? Que poden bueno, pues, ofrecernos a mellor algunha sorpresa daqui o que quede. Sí, hai que agardar, sempre nos quedan esas sorpresas de última hora, cando xa estamos todos preparando as crónicas e demais, xa parece que está todo pescado vendido, pero sempre hai algo de última hora que nos fai rectificar todo. Bueno, estamos buscando tempos, temos tempo para Manu Fernández de 4:16.1, está, bueno, pues marcando o terceiro mellor tempo, mas do aspecto sustancial respecto a 4,8, mellor que Lamela, se queda a 9,4 de cara ao último treito. A ver, son 8 km e medio, debería casi máis de un segundo por kilómetro. Está complicado, pero pues, conocendo a Manuel non vai afloxar, eso teño claro. Mostra todos os eitos, un treito tamén complexo, sí. Un treito que pode ter moitas trampas. Falando con algúns pilotos, nos comentábamos, mellor dito, que, bueno, 2 da tarde Salvaterra sería o máis propicio para atacar, para intentar dar un machazo. Por a súa longitude e complexidade, igual pasar conservando, entre comillas, no entre aspas, e o demás. Bueno, un treito onde van ter que o que tiña que correr vai ter que correr sabendo que se pode xogar incluso esa segunda posición ou terceira posición neste. Sí, sabendo que con este pequeno retraso que arrastramos, pois xa creo que a partir da OTC igual se ten que empezar a montar as parrillas, pois se será de noite, bueno, pois é outro factor a ter en conta. Bueno, pues será tamén unha nova dificultade a sumar dentro do que está sendo o rally, que non está sendo o rally moi complexo, me refiro a con grandes debacles e con grandes problemas, pero bueno, a noite tamén pues, obriga a manifestar outro tipo de actitudes e non todos poden estar á altura desas circunstancias, non? Exactamente, entón, bueno, pues cada unha datase como pode, estamos vendo en imaxe xa todos os Clios, 4 Clio participantes que temos aquí na monomarca, e, bueno, agardando xa os cronos intermedios, que xa temos o de Miguel Galloso, que marca un 2:16.0. Bueno, en calquera caso, Miguel, que parece telo pola man, sería a súa terceira victoria consecutiva, 3 de 3 esta tempada para o piloto becado pola FGA e pola Deputación de Ourense. Sen dúbida un dos mellores talentos que está saindo das canteiras do turismo galego. Un rapaz máis que se ha viñado de outras disciplinas e ven manifestando unha evolución moi forte dentro do mundo da competición, do mundo, neste caso, dos rallies, que, bueno, é unha aposta, non sei se dicir segura, pero que ten pinta de que se a evolución continua deste xeito vai ser unha das figuras que vai destacando ano a ano según vai crecendo tamén e mellorando en capacidades. Sí, e aí tiñemos tamén a Iago Martínez que ten un ritmo, digamos, que bastante parecido ao de Miguel, non está tendo nada de sorte este ano con problemas en todos os rallies. Aquí pois foi un furo que lle fixo perder o liderado, é unha mágoa, porque parte do seu rally da casa quería polo menos invertir aquí os papéis e cambiar un pouco a tónica, non, da tempada. Mira, nos intermedios, Miguel Galloso, comentabas 2:16.0, Adrián Torreiro 2:20.0, co cual vais xa consolidando esa marxa, esa ventaxe para afrontar con tranquilidade, con certa tranquilidade, o que poda suceder en Mos. Sí, eu creo que ao final Miguel está lle vindo ben, a parte de compaxinar a Clio galega coa Clio nacional, é o que
soe pasar hoxe en día pilotos talentos xóvenes que están fin de semana tras fin de semana aí competindo no que sexa, da igual, non é que sexa en rally, pode ser unha prova de autocross, pode ser unha prova de karting, lo que sexa, pero estar aí competindo, tendo ritmo todas as semanas, eso é algo incuestionable. Mira, que te parece se temos ainda algúns invitados, algúns convidados en pasar por a nosa posición, neste caso hai comentaristas de auténtico luxo, e imos comenzar xa con un señor que non sei se creo que é algo como presidente da Federación Galega de Automobilismo, señor Antonio Rodríguez Tuitiño, vamos a pedir que se sume aquí tamén a conversar, comentar un poquillo, pues oye, como está viendo esta temporada, porque, señor Antonio Rodríguez Tuitiño, é un placer estar con vostede aquí nesta mesa. Hola, boas tardes. Pero temos algún problema aquí, déxame, ¿no? Ahora sí. Boas tardes. Boas tardes. Dicemos que estamos vivindo o Ecuador do campeonato, vivindo ademais cunha fortaleza increíble, ¿no? Porque temos unha amplísima presencia en todos os rallies de coches de primeiro nivel, temos moita competitividade nas copas, os becados vemos que van evolucionando adecuadamente, as copas se van organizando de xeito moi racional, lo comentábamos pola mañán, o tema de convertir a volante Ferrari nunha monomarca auténtica permite coñecer e descubrir mellores talentos a nivel personal, tamén sabe dar saída os coches da antigua volante para meterlos nesta NF Orise. Bueno, como valoras ti? Esa é a como valoras ti a tempada, que levamos de tempada? Bueno, eu teño que valorala positivamente, lógicamente, pero sí que fixemos unha grande reconversión do que ti viñas dicindo das copas, de como estaban montadas, non? O tema do volante creo que é un gran acerto que compitan o máis iguales posibles, non? Que compitan no volante con un Dacia, pois eso garante que ao final vayan todos en igualdade de condicións, e eso creo que é moi positivo, non? Co tema dos becaos tamén é outra dos grandes logros que estamos conseguindo. Estamos vendo rapaces que salen de modalidades pequenas, que é o que nos falábamos fai uns anos. Creo que había que facer axudar aos xóvenes que compiten en categorías como o karting ou autocross, e que poidan estar agora aí ao nivel que están, non? Falabades fai un momentiño de Galloso, de Miguel Galloso. A verdade é que eu vexo un futuro tremendo, vai liderando tanto a Copa Nacional como a regional. Penso que é un talento que temos que intentar explotar e que hai que axudalo ao máximo. Unha aposta para aprovechar este tema dos becados, unha aposta polos becados que ademais vai moi ben acompañada por parte de institucións públicas e que pouco a pouco, incluso a nivel de deputacións provinciais, se van sumando a toda esta movida de apoios. Nos queda alguna por aí que se resiste un poquinho, pero non sei se nos podes anticipar algo, se hai algo que se poda anticipar. Bueno, sí que se falou con todas as deputacións, e bueno, pouco a pouco pois están se sumando. Tamén estamos tocando consellerías, que tamén é moi importante, non? Que tamén se sumen a todos estes proxectos. Podemos decir, por exemplo, a Consellería de Igualdade pois está axudando a unha nena a nivel nacional como becada para competir no campeonato de karting. Agora mesmo xa fora do que esta promoción de xoves talentos, pois acabase de sumar a Consellería de Industria para unha novidade que vamos a sacar estes días, que vai a ser o primeiro campeonato eco-rally de Galicia, que ata o momento non había. Creo que era unha asignatura pendiente, que hai xente que non lle vai a gustar, seguro, pero hai que ir coas novas tecnologías tamén, e creo que temos que estar aí, e temos que dar a enhoraboa e as gracias á Consellería de Industria por ese apoio que nos vai a dar para ese primeiro campeonato. Bueno, xa non estrictamente deportivo, e non nos está acontecendo aquí no Surco, vemos que é un ano onde, bueno, pues hai unha maior amplitude respecto a unidades de primeiro nivel, hai moitas peleas, hai ritmo. Conta un poquinho como ves ti. Bueno, eu que vexo é que o Campeonato de Galicia pois ten un nome feito a nivel nacional, e creo que a xente gusta lle vir a competir a Galicia, non? Os nosos pilotos, pues, que decir, a verdade que a veces sorprenden a cantidad de máquinas que hai de primeiro nivel, porque costan un montón de cartos, e é moi complicado poder estar competindo a ese nivel. Temos esa sorte de que o noso campeonato está moi forte. O tema dos premios económicos pois tamén axuda moito, esas copas de promoción todas que hai, pois ao final axuda moito. Non é o único campeonato
en España regional que ten, incluso nacional, ¿no? Que ten retornos económicos. Eso foi un inicio que creou o anterior presidente, que nos mantemos e que incluso ampliamos, ¿no? Creo que é un grandísimo acerto que se lle rehabilita aos pilotos en cartos, porque ao final é unha axuda para eles. E ao final hai unha competencia en todas as copas de promoción, porque se non teres ese tipo de copa de promoción, ao final compites por unha xeral, pero non teres máis competitividade, non? E aquí hai competitividade en casi todas as copas. Permíteme repasar un poquito o que estaba pasando aquí, porque xa pensamos o paso de todas as unidades. Contanos ti, Pablo. Sí, pues tivemos un novo scratch de Miguel Galloso, 4.39.5, que son 11,7 segundos mellor que Adrián Torreiro, 18,3 mellor que Iago Martínez, que tivo algún tipo de problema. Contactei agora con el a ver se me di o que lle pasou no treito de Salvaterra, que perdeu máis de 3 minutos, e agora pois xa sen nada que gañar, pois xa un poquinho a conservar. E Ángel Vizoso, que tamén parece que se conforma con esa terceira plaza, o gañador o ano pasado do volante FGA, a 19 segundos de Galloso. Bueno, pues así están as cosas na Clio, unha das copas que viñamos comentando a toda hora facendo seguimento. Sempre interesante, sobre todo porque nos permiten ter a pilotos competindo con un coche en copas nacionais, facilitando a saída deles, non? A iso que falábamos sempre fai uns anos de hai que permitir, hai que axudar a que os pilotos saian ao nacional, que se mostren fora, que teñan, e ao final ter un coche perfectamente habilitado para correr nacional dentro de unha copa homóloga, pois fantástico. Sí, era un poquinho que viñemos buscando, que ten que ter claro esta federación, que hai que axudar a estos rapaces que serán o futuro do automobilismo galego o día de mañá, non? Eu creo que a asignatura pendente que tiñamos agora mesmo en Galicia era sacar un piloto xoven hacia unha categoría superior en rallies, e creo que vamos polo bo camiño. Eu neso envidio a Asturias, realmente. Eu creo que o compañeiro asturiano no seu día fixo un traballo excelente dentro de formar pilotos, e creo que nos vamos por ese camiño. A mí ilusioname, por exemplo, que haxa rallies como o Rally de Ourense que poidas decir, olha, mira, están os galegos aí no podio, non? Sí, entón, creo que temos que mirar por esa línea, non pensar solamente como se pensaba antes nas nosas fronteiras, de que queremos un campeonato forte, sino que queremos ter tamén pilotos galegos que estén en campeonatos superiores, e porque non un campeón do mundo día de mañá. Iso, Pablo, cuidados para os maiores. Para os maiores, pero se están facendo as cousas ben, con estas pirámides que temos a casi todos os niveis, pois só é cuestión de talento, os apoios están aí. A topar ese talento. Sí, bueno, é difícil porque sabemos que xa competir a un nivel alto é moi complicado, pero creo que se nos facemos que se visualice o traballo e se visualice que hai talento, creo que pode haber xente que pode fixarse nesos rapaces e o día de mañá estar aí arriba. Pois, Toño, é un placer contar contigo, estar charlando este raciño sobre a actualidade federativa dentro do Campeonato Galego de Rallys. Nos imos seguir prestando atención ao que acontece dentro deste treito, penúltimo do Surco. Pregunto que facía a alcalde Salvaterra, ou a alcaldesa de Salceda, en esa porra como tomaste como presidente, es capaz de aventuralo un tramo que tampouco moi complexa. Eu permíteme que non me decambe de campo. Que tío, pues gracias por acompañarnos. É un verdadero placer hablar contigo. E nos hemos seguido atentos ao que está pasando no treito. Eu creo que vendo pasa café no Mundial de Fútbol case mellor. Madre. Non ningún suspeito. No, es que podemos ir deste punto relaxado a cena FIFA. Eso aí, pois... Bueno, prefiero non falar. Logo son charcos, hai que sair del complexo. Temos aí, en saída, parece que temos ese BMW, un dos participantes da Copa Totempe, nos lle deu algún minuto máis de marxe a hora de sair. Temos aí o piloto que vai líder da Totempe Classic,
que non é outro que Ismael Fernández e Bruno Alejandro con ese BMW 35 e 36 que están comandando ese certame con casi un minuto de vantaxe sobre Antonio Cereijo, e terceiro Eloi Vázquez, que foi un dos líderes pola mañá, pero eran diversos problemas que a cremallera de dirección e, bueno, cederon xa bastantes minutos. Bueno, pues estaban dando un poquinho máis de tempo na saída. Este dorsal é o 24-26. Mira, se toma a saída. Ismael, con ese BMW, bueno, por comentar tamén que xa rematou a Top 10 Plus con un novo crash de Tino Iglesias, que xa, pois, ten máis de minutos de vantaxe sobre os seus clasificados, sobre Juan Antonio Fernández con ese Honda Civic TR, máis de 6 sobre Maki García con ese Citroën Saxo Supercross. Bueno, salvo catástrofe de Tombe nos últimos dos treitos, Tino poderise casi darse no máis alto collection da Tombe Plus, tomando con calma. E ollo que estamos vendo agora aquí. Aquí faltanos o que estaba líder da Copa Pirelli MF, non chegou a meta do treito de Salvaterra, que non é outro que Marco Rodríguez Ledo, que estaba liderando o Rally da Casa con 10 segundos sobre o home que estamos vendo agora en saída, que non é outro que Fran Pazos Longas. E, bueno, pois isto, un novo volco na clasificación, deixando a Fran Pazos solo no liderado da MF, porque por detrás ten a Luis Miguel González, que é o líder a soe da variante AMF Orixe. Fíxate que esta AMF pues, ten estes tres protagonistas, a saída de Marcos San Román permite dar a Marcos Ledo o liderado, iba defendéndose moi ben, porque nas primeiras pasadas destes tramos da tarde estaba conseguindo incrementar un poquinho de distancia, non sei se apretou un poquinho de máis ou, non sei, a ver se podemos tamén a cada tipo de información a maiores, pero un novo volco que está sendo a tónica en xeral das diferentes copas. Sí, totalmente. Aquí o gañador virtual, digamos así, o moral, Dani Álvarez, líder da Copa Pirelli MF, que non veo este rally de vacación, vendo na distancia como os seus rivais polo título, pois van sumar un 0 ambos os dous, co cal vai seguir a parte de arriba da MF, vai seguir prácticamente igual. Bueno, veremos como se vai resolvendo a MF, sabendo que non vai afectar excesivamente ou, bueno, casi imperceptiblemente dentro da clasificación da xeral da Copa de cara ao campeonato, bueno, son sorpresas que nos dá a vida, neste caso que nos dá o Surco, un rally que verdade que as temperaturas non están sendo aquelas abafantes da fin de semana pasada na campeonato de España de Rallys, dos Rías Baixas, pero igualmente, bueno, outro rally ten esta configuración de 6 tramos, bueno, pues tamén ten o seu nivel de exigencia, non? Sí, totalmente, que, pois, ainda que non sexan, moi ben dis, as temperaturas abafantes, é un rally que é moi complicado, en cada caso. Pues estamos avanzando pouco a pouco na MF, buscando eses primeiros intermedios, ainda queda un pouquinho para empezar a ter os primeiros registros, bueno, despois iremos desgranando o que vaya acontecendo. Hai tamén interés en coñecer o que sucede na Dacia, que brevemente teremos algúns protagonistas en pantalla. Bueno, queda un poquinho ainda para que chequen estes, pero bueno, que hai tamén pequenas pelexas por ese terceiro posto especialmente. Facía un análise Elliot que quen está defendendo esa terceira posición, que además está facendo bastante ben, por lo que podemos ver no TC7, TC8. Claro, facía un análise de o lugar onde compensa atacar vai ser Salvaterra e o resto hai que intentar pasarlo sen perder. Sí, por lo que sei Elliot sendo de Salvaterra sabe onde hai que atacar. Bueno, hai que ver tamén a Dacia como remata nese Sandero Cup Galicia as cousas, de que está bastante claro o podio, que daba aí un poquinho o terceiro posto precisamente con Elliot e con Pablo García, un poquinho así máis apretado,
pero en calquera caso, pois, outro gran rally onde os Sandero dan a súa parte do espectáculo. Sí, me queda un poquinho para chegar hasta a altura daqueles unidades. Se comezamos ca MF Orixe con Roberto Suárez, pero que tivo problemas, está arrastrando problemas durante todo o rally con un novo motor que non está rendindo como se esperaba. Detrás no tomar esa saída, o que decíamos, o piloto Eloy Vázquez, que estaba liderando a Tottenberg Classic, que, bueno, pues penalizou e agora sai polo medio da M. Estamos vendo aí tamén imaxe a Pablo Araujo, que repetimos o da mañá, piloto que está retransmitindo o rally íntegro en directo a través de Twitch con esa tecnoloxía ideada por Elon Musk, que, bueno, pues un Starlink que nos permite ver en todo momento, como se fuera un reality show, todas as andainas que deles no rally, treitos, enlaces, asistencias, regulamentos, grabando todo momento. E a verdade é que sorprende miralo, bueno, algúns dos grupos que compartimos tempo en WhatsApp, conversacións, discusións e a sus veces varias, había xente que comentaba, mira o que acabo de descubrir, o que acabo de atopar en YouTube, era precisamente esa conexión que fai un auténtico reality show, unha maravilla, tamén, para que quere coñecer como a vida de un coche dentro do rally. É que coñecemos moitos frikis das onboards que miran decenas de onboards a semana, pero aparte hai outra parte que é o que non se ve, que son os enlaces. Home, sei que pode ser algo persoal, que non podes falar de certas cousas, non? Imagino, pero é outra parte importante dos rallies, ver esa cara B. Falabas de frikis das onboards, estabas referindo a Neville, non? Un deles. Vale. Pero bueno, eu digo máis a nivel regional. Vale. Non sei, estaba aquí levándome a miña mente cada outro universo. Bueno, buscando cronos deses puntos intermedios da MF, estaba aquí eu, agora desconfigurei o cuadro, pero enseguida recuperamos información. Temos únicamente como punto intermedio o de Rampazos e tamén como metas a 4.56.9 para él. Bueno, os que vienen detrás pues ainda non marcaron ese punto no que ele marcaba un 2.22.6. En calquera caso, pues hai que agardar a ver como quedan as cosas por detrás despois deste pequeno volco na clasificación, porque a verdade que, bueno, pues, que non vai a repercutir na xeral, na táboa de puntos xeral do certame, pues en calquera caso foi un pouco sorpresa o día de hoxe. Sí, sorpresivo e, bueno, sobre todo pasou porque vendo como estaba evolucionando o Ledo ao longo dos tramos anteriores, parecía que tiña cousa controlada, que tiña máis ou menos estabilizada, pero bueno, hai xa un tempo intermedio, o de Iván Estevez marcaba un 2.33, son 7 segundos máis lento, pero mira, temos un tempo meta, están fallando algún intermedio, tempo en meta para José Fernando Díaz con Sandra Amaro, e aquí márcanos un máis 24.6. Sí, xa un diferencial abultado. Temos aí tamén a Jorge Breña, que, bueno, pues foi o piloto que gañou este certame de MF Orixe no Rally Pontevedra, un rally moi emotivo para él, porque unhas semanas antes perdera seu irmán, e, bueno, pues unha lógicamente moi emotiva, dedicando ya a él, aparte de su primeira victoria nun certame Pirelli no campeonato galego, entón sempre hai algo especial. Bueno, pues evidentemente son circunstancias que van a acompañar seguramente o que quede de tempada, vai ser algo que esté presente todos los días. Non seguimos con tempos intermedios, con Roberto Suárez tamén con un 2.28.3, 5 puntos de diferencia respecto a Fran Pazos. En xeral non debería sorpresa tamén crono para Pablo Araujo en meta, entra aos saxos ese saxo mediático, entra con 5.22.1 máis 25.2. Bueno, as cousas, bueno, igual que dicíamos con Ledo, que non se deberían escapar, que estaba diciéndose ben, ahora mismo Fran Pazos debería ter máis ou menos controlado, máis estando a penúltimo tramo. Sí, poquinho a pouco, pois creo que debería estar todo visto para a sentencia, pero bueno, conocendo a Longas, a Fran Pazos, que creo que xa has vivido todos os colores, de ganar no primeiro tramo, no último, en todos os do medio, hai que cruzar os dedos por él, porque a verdade é que se merece de vez en cando unha satisfacción, entendelo. Eu estou facendo literalmente, facendo todos buscando a madeira, que aquí está máis madeira, así que, mira, non vamos a perjudicarle con ningún tipo de malvario.
buscando tamén un poquinho tamén, vamos a buscar tamén puntos intermedios da MFRS, pero dentro de referencias de 2008.13 o tempo de referencia, agardando tamén novas pasadas por este punto que está marcado no 3.31, un poquinho máis alto, 300 centímetros máis alto, o punto medio exacto, do treito de Sarceda de Caselas. Sí. É verdade que, bueno, pues, un treito cortiño, pero xa estamos vendo as diferencias en algunha das copas que, bueno, pues, están sendo bastante abultadas. Agora se nos entra o crono intermedio de Gonzalo Val, que se deixa 2,2 respecto a Roberto Suárez. Xa vemos tamén a Lorenzo Rivera en acción, con Julio Monteagudo de copiloto. Tamén todos os equipos habituais nesta AMF Orixe, en o extinto Volante Feguea. Sí, e vamos a prestar atención o que vai pasando, como decíamos, na AMF, echando capítulo Gonzalo Val con 2.30.5 máis 7.9 de diferencia respecto a cabeza en punto intermedio, pero problemas por aí. Estamos vendo a repetición da pasada dos Clios, que foron os máis espectaculares nesa zona lenta, tanto Vizoso como Iago Martínez. Estuvieron un par de cruzadas de casi acabar trompeando nesa zona, así que, bueno, tan relaxados parece que un pouco. Non. Intrahistoria desta retransmisión, estamos nese momento neses intereses co presidente da Federación Galega de Automobilismo, tiñamos un mollo tío postos máis na pantalla que nos iba contando outro ditiño, bueno, así se das palabras, pero a visión sobre o tramo, e os dous nos quedamos un pouco os saltados vendo imaxes como esta, dicindo, carallo, os Clio van cruzando o estilo dun traseiro, pero non son problemas, cuidado porque alguna trampa se pode haber. Sí, vimos agora a imaxe o líder da Copa AMF Orixe, Luis Miguel González, que está a ter unha actuación espectacular, tanto que, como dicimos, como veñamos, pola fai 2 anos xa amosou o seu ritmo, tivo un pequeno golpe, parou de correr, pero me parece que son poucos. Bueno, hai que felicitarlo por los regresos, con estas ganas de progresar e hacerlo ben, saindo de ver. E aí tiñemos tamén a Samuel Gaña, que dicimos pola mañá que tiña prudencia, efectivamente, e que era todo ensayo-error, e mira que cousa era o filtro do aire. Foi que me dixe, o filtro do aire que non deixaba pasar o necesario e o coche estaba fallando por eso. Non era nin bobina, nin bomba de combustible, era algo máis esencial. Máis simple que non... Bueno, comentaba tamén a Tormeira, que tivo ese tramo que tivo problemas, aquí aventurábamos a chegar a decir con Santi Pais que parecía que perder a defensa traseira nese momento fora no tramo anterior. Foi totalmente frito, non foi ningún gol, sinceramente caeu, un pequeno enganche no esquerdo que se descolgou e caiu. O problema que tivo pola mañá Alberto foi un problema tamén de potencia, non sabía se era algo de descarga ou pero tamén lle fixo perder algún segundo. Un sensor que fallaba, que non sabía por qué, literalmente se reseteou todo, que, bueno, afortunadamente para eles conseguiu que a circunstancia se superara, liderando esta 22ª edición do Rally Sur de Condado, a prova que pon ese punto medio, ese ecuador do campeonato de rallies. Todo o que aconteza de aquí adiante se incluye esta prova puramente vital para Alberto máis por esa circunstancia de que ele non pode fallar, ele ten xa os cartes feitos por obrigación, nada, nin ten esa base de poder xestionar carreiras, de pensar en campeonato, de estar medio pasos. Seguramente esa carreira de Palier non está programada, non entra nos seus cálculos, se preferiría rematar o rally como líder, preferiría conservar sin excederse, buscar agrandar, avanzar que tiña a mitad de rally, pero as cosas así, hai cosas que non significan que te vengan a todos estos, bueno, pues espectacular aí. Luis González, sí, pues disfrutando no liderado da Orixe, donde de momento pues el non pasou ainda por punto intermedio, pero si Samuel Graña, que ten agora mesmo
a referencia con 8 segundos sobre Roberto Suárez e 10,9 sobre Gonzalo Val, que se chegar a meta con Jorge Breña marcando o mellor registro, ainda que agora chegou Samuel Graña a meta e bueno, pues metelle 8,7 segundos a Breña. Efectivamente, Samuel Graña con ese 4.54.0 se sitúa como mellor da MF Orise Breña segundo a 8.7, a 14 puntos sobre Roberto Suárez e Gonzalo Val a 18.9. Así as cousas, a MF Orise tamén, bueno, seguimos unha fantástica cara e vamos ver como están as cousas de cara a os tempos da xeral. Sí, porque crear por Luis González que remate, que non só, volvemos a repetir, non só está líder da MF Orise, sino está líder da MF xeral con un vehículo pois máis serio nesta categoría, un pouco máis grupo N, e a que dá unha idea do nivel nesta categoría. Todo isto resta esperar, porque a base que ten prácticamente 2 minutos, 59.0, ten que rematar. Sí. E xa estamos vendo os primeiros Dacia, neste caso Alex Cajiao, pilotado polo seu pai Iván, Chegado a este punto, escuitando o apelido Cajiao, aquí que chamamos que teño a un tal Javi Martínez, copiloto de Cajiao, non deste que está correndo aquí, non deste que é o primo, efectivamente, pero mira, por alusións, así se podría decir, vamos a convidar a Javi Martínez, copiloto de Jorge, que se achegue hasta sede e comentar un poquinho como está vendo a carreira, como está vendo esta nova proba do galego, así tamén encadir novas voces facendo unha transmisión un pouco máis plural, un pouco máis animada, porque ter aquí que nos estamos cascallando dos Pablos, igual, bueno, pues ten máis interés e el tío corre a este nivel comentando e dando información. Javi, buenas tardes. Que tal? Boas tardes, rapaces. Aquí atentos a saber que fai... Sí, no, afillado. O primo. Bueno, unha Dacia que unha proba que este ano é unha categoría que este ano é o volante FGA e satisface un pouco as demandas históricas por parte de certos sectores afebados, por certos sectores de pilotaxe, de pilotos que dicían, bueno, con unha monomarca auténtica dende o vai onde se vai a mostrar o piloto. Sí, no, as copas monomarcas sempre foron moi boas escuelas, no, para estes pilotos novos que empezan, bueno, feito está no nacional cos anos todos da Copa Suzuki, das diferentes desafíos Peugeot que hubo, no? Aquí, bueno, non sei cantos coches había no inicio do rally de Dacias, non sei se había 8, no, 10. Quere dicir que as cousas estánse facendo ben, e bueno, ao final, por eles, luchar de tú a tú con monturas iguales, faite mellorar, está claro. Bueno, mira, permíteme ahora, antes de avanzar hacia pechar a Orise, porque Sisa Luis está en línea de meta, perde 3.9 respecto a Samuel Graña na MF Orise. Esto pues non perturba para nada a súa vantaxe sobre Jorge Breña. De feito, a incrementa porque consigue sacarlle 4.8 máis, supera os 2 minutos, tranquilidade total para Luis afrontar a MF Orise e tamén afrontar a Pirelli como segundo clasificado, porque aquí sí que sí, o tempo que lle restou Samuel pero máis mellor dito, Fran Pazos permite situarse como primeiro Fran Pazos. Sí, bueno, Fran tiña bastante de sobra tamén sobre él, pero en casos bastante dificultadas para un final de rally que en teoría sempre que en teoría xa se definido. Sí, porque o coche queda un enlace, hai que acabar o treito e hai que acabar o enlace. O coche ten que quedar en parque cerrado, verdad? Isto hasta que se mete o coche no parque non remata o rally. Mos está moi longe. Sí, a verdade é que sí, no, ao final fan de que está aquí cerquiña do parque pechado, pero bueno, non hai que olvidarse que o último tramo é Mos, ainda está un pouco longe, no? É un dos tramos que, bueno, son rápidos e demais ten unhas zonas estreitas onde se ensucia moito e sempre poden pasar cousas, está claro. Bueno, como estás vendo o rally? Porque por la parte de arriba
por la parte de arriba y por las copas. Vuelcos, cambios de liderato. Explícame un poquinho, como es isto? Sí, no, a ver, a verdade é que nadie contaba, bueno, falando no, da punta da carreira, no, eses problemas que tuvo Dani Verdomás tendo o rally bastante controlado, facendo as cousas bastante ben, averías mecánicas sempre poden xurdir, senón que lle digan a él, no, pasou de estar liderando a prova bastante cómodo a estar 40-50 segundos por detrás. Bueno, así son as carreiras, no? A maldita frase que se di sempre, pero bueno, sempre pasa cousas, no? Aparte nun rally moi caluroso. Bueno, como anécdota, eu na primeira pasada de Salceda estuve en dúas zonas diferentes, e na segunda que estuve empezou a piscar así unhas gotas así moi gordas que dixen eu espero que quede nesto, no? Porque si non creo que moitos leven dúas rodas de agua no maletero. Ainda así nada que ver con Salceda a semana pasada. No, nada que ver. A verdade é que o tempo este fin de semana está bastante máis agradable para correr e bueno, polo menos o aire ven un pouco fresco. Bueno, la climatología es algo que era previsible que estuviera así, pero que no se puede controlar. Al final hay que buscar, ese paso de complicados, esos pasos donde se descomplica una cosa a los de atrás, pero digo que la climatología no puedes controlar, si puedes controlar un poquillo pues, a toda la preparación personal, ¿no? Porque prepararse personalmente cómo afrontar las carreras es tan importante, no solamente coger el coche de leña, valiente. Sí, no, a ver, está claro que todo, da que vamos sentados dentro do coche, non vamos correndo ao lado, no, por decirlo así, o tema físico é moi importante, sobre todo en condicións extremas como pasou outro día no Rías Baixas, no? Unha calma extrema dentro do coche, pois podemos estar a 170 grados a maioría do tempo, hidratarse moi importante, tomar sales, porque ao final sudas por moita agua que bebas, a hidratación non só é auga, hai que tomar sales, hai que comer certas cousas que te axudan a estar concentrado, senón ao final o corpo, por moita auga que bebas, o corpo vais apagando e vas estando moi cansado ao final do día. Sí, no momento de mediodía falei con varios pilotos que dixeron que tuveron dificultades de marearse ou en algún tramo froito de calor, hai xente que se hidrata, pero nunca é suficiente. Sí, eu mira, sen ir máis longe, eu mesmo ao acabar a segunda pasada polo tramo Monte Alto, Vigo-Nigrán, bueno, paramos ali a un par de kilómetros, había un bar e demais, estaba Pardo parado con él e tal, por si tiña algún problema ou tamén, non sabíamos si tiña algo, non tiña nada, estaban ali simplemente, bueno, vamos con él, logo Nuria detrás, un momento que dixen a Jorge, necesito salir do sol, o sea, non podo estar aquí, sabes? Eu, como anécdota, vi 24 botellas de agua desas pequenas, o sea, son 12 litros de agua do día, que é moito, non? Simplemente, pois, cando as circunstancias son as que son, hai que, bueno, saber tratalas ben tamén, non é só ir correr, desde fora moi bonito para o calor, pero tamén a alimentación, sobre todo o estado físico, é moi importante nestes casos, está claro. Isto, cada un ten un pouco o seu libriño, pero eu conozco moita xente que, igual froito dos nervios de correr, non come durante o rally, non desayuna e a veces é complicado tamén gestionar eso. Sí, a verdade é que cada corpo é un mundo, que ti digas, vou a montarme no coche, non desayuno moito, porque senón, igual que entrando as rodas po primeiro tramo, pois regones en o estómago. Pero bueno, ao final cada un ten que coñecer o seu corpo e somos dueños de nós mesmos, non? Eu sei o que podo facer o que non podo facer, levo moitas carreiras, obviamente non vas desayunar como si foses ir para a playa, non? Pero desayunar libre, efectivamente, non? Desayunar é importante, sobre todo saber eso, non? Que desayunar, porque, por exemplo, parece unha tontería, pero ti desayunas unha tostada con xamón e só as sales que ten o xamón xa axudan a repoñer unhas poucas de sales que perdes durante os treitos, non? Sudando e demais, non só beber auga. Despois o mediodía, non comer, non vas a tomar un plato de callos ao mediodía, sino despois a tarde de morrer. Bueno, vamos a estar un poquinho de atención que pasamos respecto aos da OC, porque temos a cronos Pablo Lorenzo, un momento moi rápido, con ese 5.07.1,
Elio Gómez 512.0 e Alejandro Jorge 513.1. Está sendo unha pelexa moi intensa porque aparte de Pablo Lorenzo, pois que ten bastante vantaxe, pero aquí nesta Copa hai puntos por scratch, entón sendo tantos treitos son 12 puntos extra que poden levar, e aparte os do TC10, que son os do TC Plus, o cal é un bon botín de puntos para o que gañe leve scratch, porque xa decimos, aparte nesta Copa leva un coeficiente incremental en cada prova. Entón aquí Pablo Lorenzo con este resultado podría poñerse líder do certamen. E por esa parte, Elliot intentando acabar, recuperar esa terceira posición. Pablo García está superando o seu crono por 2.7 é moi poquinho. É verdade que nas copas monomarca, Javi, 2 segundos, 3 segundos xa se empezan a complicar, e máis en treitos tan estreitos, non tan pequenos. Sí, no, Salcedo, a ver, unha diferencia nunha copa monomarca nun tramo de 5, non chega aos 6 km, creo, non sei cantos temos. Sí, 300. Sí, 300. Nun treito así, 4 segundos é bastante. Sí. No, ao final depende, claro, se vas un tramo de 15 km que che callan pois 2, 3, é pouquiño, pero nun tramo así nunha copa monomarca que en teoría vamos todos cos coches iguales, luchando aí por ver quen é o máis rápido, está claro, pois é bastante tempo, pero bueno, nunca sabe, no? Ao final a Dacia ahora mesmo están correndo rapaces moi novos que están aprendendo, sen dúda, dos errores aprenden, seguramente fallarán moitas ocasións que lles costará aprender dos errores, bueno, xa vemos que moitas veces moitos rapaces tendo o rally controlado, pois ao final non son capaces de xestionar esa ventaxa e acaban pois perdendo de cara aos últimos tramos polos nervios e mellor liderando ou demais. Fíjate que neste caso, el tivo problemas no da casa, que perdeu case 20 segundos respecto a Pablo García, chegou a estar diante deste treito de Salceda, e agora volveron a repetir os partidos para estar Elio en podio, pero son 2,3 segundos sobre Pablo García face desta última pasada Mos, así que todo por decidir. Hai que apretar a ver os meses. Todo por decir, non tramo de Mos que bueno, pode complicar a cousa ali, Sí, no, ao final, o que falábamos antes, é un treito moi rápido, eu corri no hai uns anos, non sei exactamente, creo que cambia algo, pero bueno, tiña unha zona moi rápida ao principio, unha zona moi sucia no medio de árboles ali pola metade, que sempre se ensucia, sempre fácil, chegar ao final, no máis fácil que sería, no, tramo, que chegas unha zona lenta e demais, que sucia de pasala, podes liarla moi fácil, que indo unha cuneta, facendo un trombo ou calquera tontería, non? Vimos aí fueramente a Yelay González que se reenganchou para intentar sumar algúns puntiños despois de abandonar tras esa primeira pasada por Arbo nese golpe, que vimos aí un poquinho os danos no seu Dacia, en calquera caso eu creo que con esta puntuación vai perder o liderado despois de gañar as primeiras probas da monomarca. En cada caso nos queda un final de tempada na Sandero Cup en Angulante Gas. Sí, unha copa na que están demostrando moita valentía os pilotos atrevéndose a loitar e pelexar a veces en excesivo cálculo e a veces con máis arroso que estamos falando, que mola non ter ese espírito tan original, tan auténtico no rallies. Sí, home, está claro, no, que falábamos un pouco antes, son rapaces, están aquí para aprender, a esa edad pasamos todos, éramos máis valientes do pueblo, no? Ao final é un gustazo ver tantos coches nunha Copa Monomarca e sobre todo na xente da zona. Aquí creo que Pablo, Elliot son da zona. Está claro que a lucha entre eles preveíase bastante dura, pero bueno, non sei os problemas que tuvo Elliot e demais, se descolgou un pouquiño. Pablo creo que ven de gañar a Copa Toyota ano pasado na terra, no? Na nacional. Sí. Un rapaz que xa demostrou que nun ámbito nacional é capaz de correr, a máis en terra, no? Agora pasou o asfalto para bueno, tamén coller máis no asfalto, que ao final fai falta un pouco de todo, no? Hoxe en día tens que ser un piloto completo nas dúas superficies, se estás nivelado nalgúna Copa de Promoción xe vas mal, en un certame absoluto de Europa ou por aí, se vamos a esos niveles xa estás contra as cordas.
Bueno, pues eu chegado a este punto, non sei, Pablo, ti si como vas bastante tempo, tes moito que facer todavía, non? Moito que atender. Eu teño bastante que atender, teño algúns teño algúns topos, digámoslo así, no parque pechado, que me vai dicir cando teño que baixar para poder aproveitar o máximo tempo con Bosco aquí no streaming, por comentalo, pois xa temos no treito de Mos, xa podemos dicir que a falta de chegar a parque pechado, Albert Meira é gañador deste 22º Rally Sur do Condado con Avelino Martínez de copiloto con 44 segundos sobre Dani Verdomás, mentres que José Manuel Lamela a falta de que chegue Manuel Fernández pois certificaría esa terceira plaza. Bueno, estamos pechando con ti o Rally. Eu, Javi, agradecerte o tempo que compartes connosco. Eu tamén dá outro dos convidados a formar parte desta conversa que ni menos que Toni Pérez que queremos tamén sumar a transmisión e a axudarnos a completar a foto do que foi esta nova edición do Surco e así completar un pouco a visión do Rally desde institucións públicas como poden ser o alcalde de Salvaterra, a alcaldesa de Salceda, tamén patrocinadores do Rally que foron pasando por aquí e tamén, bueno, pues entes que estás implicado nas carreiras e que, bueno, nos podemos estar moi agradecidos, Pablo, de que, bueno, pues completen a nosa visión. Exactamente, al final hai algo que ti máis non fixemos, que foi competir a nivel profesional Javi, bueno, sempre ben un punto de vista diferente, claro. Así que, Javi, gracias por acompañarnos. Nada, moitas gracias a vos por convidarme. Xa sabedes que eu estou sempre disponible cando nos toca posto. Así que, nada, un placer estar aquí con vos, compartindo isto. E nada, xa marcho ahora tamén por Paulicho para recibir os primeiros. Pois, un placer, moitas gracias. Despedimos a Javi Martínez, ainda siguen octavos, creo que na clasificación será provisional do Campeonato Galego de Rally. Cuidado, en puntos brutos vai haber problema, en puntos brutos vai haber cousa, que igual se despistan, se meten a fazer unhas carreiras e rozando victorias nese Rally de Pontevedra co Toyota Yaris Rally 2. O Gallata por unha victoria no galego, ven algo que seguramente lle fai ilusión. Pois seguramente sí. Mira, vamos a dar pasos a Toni Pérez, que, como dicía, é un dos convidados para esta prova, así con él ir facendo ese resumo final, ese peche deste rally, que está sendo unha nova edición fantástica, onde miramos moitas pelesas, onde estivemos atentos a moitas veces que permitían cambiar de liderazgo en muchísimas copas. Toni, é un placer para nos que nos acompañes por esta Buenas tardes, casi noites. Gracias a vos por contar connosco, por facer esta cobertura da proba como facedes. Sempre interesante esta xente competindo, seguro que obedece a atención tamén. Toni Pérez, gañador do trofeo de Driver Center, en que ano? 2008, xa choveu. Iba a decir 2008, non quería arriscarme, pero sí. Boas épocas. Boas épocas. Sí, a verdade que sí, eran épocas de vacas gordas, se dice. Bueno, estamos como bien escoitabas ahora a pouco Pablo, pues pechando o Rally, non só pechando este tramo, sino tamén pechando o Rally en global esta nova edición do Surco, que, bueno, finalmente cae nas mans de Alberto Meira. Bueno, era un dos aspirantes a loitar pola victoria. As carreras, como decía Momentiño Javi, as carreras son así. Verdomás tocou desde o principio, parecía con control de carreira, pero bueno, tamén é certo que as diferencias foron pequenas durante toda a mañá, que Meira estaba aí, esperando a súa oportunidade, non fallou. Chegar as probleminhas no coche de Verdomás, que exactamente non sei que lle pasou, pero aí estaba. Bueno, a verdade que Alberto soleu correr todo o que lle queda prácticamente. Desde logo, sabemos que él tampouco afluxa nunca. O sea, a veces incluso costándolle tirar do bolsillo, pero él non afluxa.
Bueno, entendo que tamén correndo pois nas zonas tamén cerca de casa é un dos rallies que parece máis emotiva, non? Hombre, claro. El aquí é un dos pilotos do momento. Está no seu, a mellor xa non está no seu prime, pero é un dos pilotos que ten as condicións para estar aí. E no galego é o piloto da zona máis punteiro que hai. Eu quería salientar unha cousiña, falando de pilotos locais, pois o que está facendo Manuel me parece increíble. Me parece totalmente increíble que colla coche de ano a ano e que faga eses tempos salindo aí da nada. Es que mostramos que increíble o que leva. Pero precisamente podemos certificar que la Mela é terceiro na Seral non está en meta, pero que con un crono a 17 segundos, pelexando ese terceiro posto nun rally que non é sincero, 2 anos en coller o coche. Cuidado, mérito total. Sí, desde logo que sí. Encontrei nun enlace fai 2 tramos, día pola mañá que non se atopaba nada cómodo e que había cambiado para a tarde un par de cousiñas no coche que se notaba moitísimo mellor. E os tempos estaban aí para ilustrar. Eu pensaba que era un pouco porque eran os tramos mellor máis favorables para él, porque gustaba máis este estilo de tramos maratoneiros, pero parece que non, que había tocado alguna cousiña no coche para facerse máis a él. Vemos aí unha imaxe a Gabri Ganda sendo dominador nesta xornada do Británico que recalca con ese pillón 106 co cal Adrián Regueira gañou nos últimos anos esa Copa de Promoción e xa prometéndonos lógicamente de cheo nesta Copa dos coches máis humildes. Sí, unha Copa que, si falamos de que as Copas de Promoción buscando os becados tipo Volante, FGA e Casandero, pues equiparan a través de unha mesma unidade, un mesmo coche, nos permiten descubrir a pilotos e sobre todo se van a ter unha acción becados por unha federación que exige que as capacidades son máximas, pero que tamén te interesa unha disparidade de coches intentando equilibrarlos dentro de ese rango estreito que é a Criterion e tamén unha boa escola de conducción. Bueno, eu, desde logo, desde o meu punto de vista, isto é un acerto total. A proba é a lista de inscritos que ten, o sea, xuntando 20-30 pilotos por rally e a variedade de monturas que ten. Por outro lado temos as copas, como decides, con coches totalmente iguais, e aquí é todo o contrario, porque a variedade é totalmente distinta, pero sen embargo miramos que nos tempos alternanse constantemente, e que hai diferentes gañadores con diferentes modelos en cada proba, o sea que a cousa está ben, está montada. Posiblemente a copa máis variada da historia, porque casi entre modelos iguais hai distintas xeracións do mesmo modelo, pero temos igual facilmente 12 ou 14 modelos de vehículos distintos e cada un ten a súa cousiña, un porque pesa menos, outro porque é mellor de chasis, outro porque ten uns baixos millores, cada un ten a súa cousa. Esta sí que é unha copa que é asequible para todos os bolsillos, cando outras copas que a mellor promocionan como copas de iniciación, cando miras os números, a iniciación está un pouco en duda. Mira, como mostra desa variedade, efectivamente, temos aos 4 primeiros tempos en liña de meta. Iago Romer 5.30 punto de polo momento é moi rápido, con Kia Picanto. Julián Álvarez está a 0.5 de distancia deste primeiro tempo, cun Toyota Aygo, unha X o de David Torres a 1.3 e un Renault Clio de Alexandre Maño a 2.5. Variedade total. O que decíamos, é increíble, é moi bonito de ver. Eu pensei que outras cousas se fixeron cando, incluso as copas que estábamos falando promocionais, cando repites tanto coche, o mesmo coche pasando un detrás de outro, eu penso que hasta incluso o público acaba aburrindo, non? Cando xa pasan 5 coches e empezan a pasar os sexto, sétimo, xa é como que xa hai pereza. Aquí cando pasan estes que a xente está animada. Aparte, non digo que estemos cansados, pero hai moitas copas de promoción
pois avasalladas polos PSA, tanto 106 Saxo, 206, e aquí polo menos, ainda que tamén hai desos, pero vemos outro tipo de vehículos, tamén despois de promoción, como vemos os Aigo N3, que corrían en terra, pero nos falta tamén se desenvolven ben, vehículos máis vellos, temos 580, temos X, temos, bueno, un poquinho de todo ao longo de 20 anos de automóvil. Xa dicimos que é unha copa moi fermosa. Toda unha variedade de unidades, mañana que Gianfranco con todos estes últimos tempos insiste que pese a un millón, pero bueno, a realidade logo se mira, como Mazo acaba de llorar uno de Iago Romero con Fiat 522, o sea, vamos, que isto é un festival que ademais o público o recoñece e o defende. Por variedade non hai discusión posible. O sea, non hai nada que discutir. Os números están aí, as listas están aí, o que estamos mirando é que a xente antes marchaba de tramo a tramo moitísimo máis en masa que agora. Ahora se quedan a mirar esta copa. É unha copa que está abocada a estar nos sectores finais das listas de inscritos e como ti días, desde que naceu ademais un apoio total da afición, que se quedan no tramo que esperan hasta o final e disfrutan. É todo tipo de pilotos. Hai pilotos amateurs, hai pilotos moi veteranos, hai pilotos rápidos, pilotos máis lentos, hai de todo. E aparte hai unha cousa que tamén me chamou a atención, que tamén sirve de escola para todos, para que se fijen un poquinho nos detalles, porque por ser coches de tan poquinha potencia, cando os detalles non os teñen en conta, esa diferencia abúltase. O sea, quero dicir que se o coche ten unha potencia limitada, non tes en conta detalliños pequenos, aínda que perdas un cabalo, 2 cabalos, non é o mesmo perder 200 cabalos que perder 2 cabalos en 60 ou 60. Entón hai que ter os detalles tamén ao máximo. Bueno, mira, para ir repasando o tempo, se vamos a pasar con 5 minutos, continúa sendo máis rápido. Gabriel Gandar, con 106 a 4 segundos, e vimos como compromete a... Bueno, no, Gabriel tiña casi un minuto de vantaxe, mesmo o último treito con 54 segundos sobre Iván Bazos, e o último treito é o da súa casa, podemos feito o parque de regrupamento en Sanguiñeda, no seu mesmo pobo. Así que non debería haber problema, teoría, sempre hai que andar con teoría, porque os rally son traizoeiros, pero Gabriel gaña a Guillermo Spain, bueno, quedar segundo, hai un poquinho de... Sí. Un poquinho de polémica no Rías Baixas, pero con un rimazo increíble, agora aquí, pois, intenta facer o mesmo con criterio. Bueno, un tío que ten ganas de correr e de disfrutar, ¿no? En vez de meterse en grandísimos gastos, que xa se mete a nivel nacional, en gastos que, ostras, que a nivel nacional, xa empecen os coches valen o que valen. Os cochiños que van moi ben, moi ben, ese cambio secuencial da vida. Desde que se impuso o cambio secuencial, creo que como te sumo de coche escola de carreras de verdade. Sí. É un coche que pequeno, pero que dá sensacións de coche moitísimo máis grande do que é. Bueno, pues Gabriel Gandara que afronta o último dos tramos liderando esta Criterium, e Iván Pazos que está segundo, Iago Romero, David Torres, Hugo Rodríguez, bueno, pues un pouco avanzando na clasificación, e nos tamén un poquinho atentos a que nos queda por diante neste TC11, porque estamos prácticamente bueno, non sei como decirlo, na parte final absoluta dos que tienen que tomar saída, pues quedan un conjunto de coches bastante pequenos. Estamos contando rápido, unos 20 algo coches que son los que quedan por tomar la salida. Un rally duro, había 125 sitios, si no me equivoco, en cada caso, bueno, pues son 12 treitos, jornada moi longa, moito calor, as mecánicas que van pedindo clemencia. Estaba aquí en contacto que están en carreras, en pistas, a chegar a meta, son 94 coches que van a finalizar o que podrían finalizar este TC11 de 121 que podría finalizar. Faltamos. Hai que chegar a la arriba e baixar.
Contanos un pouco, como miras o rally en canto a complexidade, porque, bueno, temos un pouco opinións para todos os gustos, como sempre, a cuestión de gustos é tan personal como a coche a criterio, non? Pero, como ves isto de manter este formato de 6 tramos, doble pasada, que obliga a ter este nivel de exigencia permanente, non? Desde o principio ao final. Eu penso que aí polo que teño entendido, a Federación vai cada vez acotando máis o que é os márgenes para as organizacións, porque os rallies parece que van confluindo todos a un estilo similar. Aí a miña opinión é que cada rally debe ter a súa personalidade como tiñan sempre. Aquí sempre gustou facer polo apoio que teñen os concellos, pola variedade que hai ao redor da zona, sempre gustou facer un número máis alto do habitual de tramos. É unha xornada un poquinho máis extensa, aproveitando que prácticamente os días máis longos. Pola temporada do ano que é, todo se pode aproveitar, incluso meterlle, sempre gustou a esta escudería meterlle un tramiño de noite, meter ese toque. A min tamén, cando corría gustábame a variedade. Gustábame incluso que amanecese mollado, ter auga pola mañá no primeiro tramo, non saber que montar, ir ao seguinte tramo e vas esa monta que ainda se quedan 2 tramos por facer, xa están secos, despois vas ao mediodía todo seco, despois pola noite chega a noite, está todo por decidir, chega a noite. Entón, non sei, a mí gustaba iso. Mira, aí temos a ir, saindo nestes momentos, Iago Galloso, xornalista de Radio Galega, compañeiro, en algúns parques pechados, pero de cando, xa tivemos no volante hace ya uns anos, este ano está aquí na criterio. Un chaval que pon moitísimas ganas que fai, a boa sorte de contar con el cando estaba rematando os seus estudos como periodista, participando absolutamente na segunda modernación dun rei da auga, creo que foi a primeira edición que se fixo non en Arzúa, en Curtis ou a última versión de a última en Ordes, a edición de Ordes, a población sin nome. A verdade é que este ha evolucionado de unha maneira brutal, un tío que está bueno, pues presentando moi boa cara a nivel a hora de dar información, e ademais é un tío de carrera, que sabe correr, que ten ganas de estar presente. Pois hai unha repetición dunha comunicación. Eso que é importante tamén dar ese punto de vista. Sí, porque, bueno, estar dentro de un coche non é o mesmo que estar aquí sentado como estamos por yo, como decíamos antes. Dos tíos que, bueno, nos experiencia dentro do mundo da competición e a de estar da cuneta e atrás. Sí, desde logo vai haber outros matices para poder dar valoración. Víamos ese pequeno desliz, ese pequeno erro de Iván Pajarín con ese Citroën Axe. Bueno, pues unha curva que está sendo a gran atracción en este streaming. Presentábamos como unhas copas lentas e demais, pero que desde o primeiro minuto plantou a cara e foi un acerto desde logo de a elección para poder contar o que pasaba nese mesmo punto. Hai que contarlle aos espectadores que a veces un quere ter diferentes puntos de vista rally, diferentes posiciones, pero claro, a seguridade ten que ir ante todo. Esta semana pasada vivimos en Asturias con ofrecemento dun fotógrafo, evidentemente a xente que se encarga de seguridade aquí, o propio Calio Carrera revisa personalmente cada un dos puntos de cámaras e di este non, aquí non, mellor para adelante, para atrás, se revisa con moita minuciosidade a ubicación de cada cámara. Claro, a veces digo, es que esta cámara aquí non ofrece demasiado, pero a seguridade non é negociable. Eso é que é innegociable. Sí. Bueno, ese punto que falabas, Pablito, a cámara non fai xustiza da pendiente que hai aí nesa frenada. Estou vendo xa bastantes erros, a verdade que é unha zona peliaguda. Sí. Bueno, vamos buscar primeiro, mira, recuperamos a información do TC12 porque xa temos avanzada a zona de arriba da clasificación xeral e vamos meternos, bueno, repasamos o scratch neste TC12 foi para José Lamela con diferencial de 0.6 para respecto a Alberto Meira, que foi segundo,
terceiro Dani Verdomás a 0.9 da cabeza, a 3 décimas de Alberto Meira. O cuarto Manu Fernández a 7.8, Abel Pampillón quinto, sexto Couceiro, sétimo Miguel Ángel Alonso, octavo Jaime Castro, 9 Miguel Gallo Sosa, o primeiro da CE Clio, e outro Clio máis, o que pecha o top 10 do rally Ángel Vizoso, que, bueno, ten un diferencial de 40.2, cousa lógica na diferencia de monturas entre un rally 2 e un rally 5. E isto permite configurar o peche do top 10 do rally. Alberto Meira, gañador absoluto do que aconteceu de todo o que aconteceu aquí no Rally Sur do Condado. Segunda posición para Dani Verdomás e terceiro José Lamela. Por detrás, cuarto Manu Fernández, nunha meritoria posición incontestable a Manu Fernández, e Abel Pampillón quinto, tamén un tío que plantésase a súa presencia como aprendizaxe. Mira, unha aprendizaxe boa. Sí, totalmente. E temos tamén os gañadores da Totem B Plus de Tino Iglesias, porque leva dominando como man de ferro toda a xornada para facerse máis líder desta Copa de Promoción. E tamén Miguel Galloso, que se impón na Copa de Promoción e tamén na Clio Trophy Galicia, que hai que ter en conta o noveno posto xeral de Miguel, porque dan un punto extra na Clio Trophy por poñerse no top 10 dunha xeral dun rally, un puntiño máis extra. É unha Copa de Promoción que ten esta característica, ¿no? Que ofrece eses puntos extras e onde permite garantir que esa pelea a muchos niveis, non só por la clasificación xeral, non só por estar aí peleando. Bueno, pues puede estar un pouco descolocado, pero seguir sumando e seguir recollendo puntos. Neste caso, ele está recollendo todo. Aí non está deixando espacios, ¿no? para ninguén máis. Exactamente, o Miguel Galloso porque será moito máis líder deste sur do condado, con dúas probas por rematar. Creo que xa ten opcións a ser campeón no seguinte rally puntuable. Bueno, veremos que queda así. De momento, hasta aquí podemos contar os que está clasificado. Temos que despedir a Pablo Villar. Pablo, foi un placer que nos acompañes, que me acompañes ao longo desta retransmisión. Ahora teño que liberarte completamente para que podas marchar a seguir traballando. Sí, facer as entrevistas de final de rally, que están a piques de chegar os primeiros participantes, con esa celebración, con esa ceremonia de champán aquí, pois no casco bello de Salvaterra, Fermoso. Foi un placer estar contigo e coa calidade de invitados que tivemos aquí neste estudio. A verdade que sí, que hai que felicitar a Nico, que leva tamén outras tarefas dentro do rally, pero que tamén se encarga de a selección de invitados, a redes sociais. Bueno, pues un aplauso para a parte porque nos facilitou moito a tarefa e nos permitiu estar aquí moi tranquilos mentre estábamos ao frente. Nada, non me rollo máis. Marcha contento, marcha feliz, creo que o traballo está ben feito e nos vemos un ratiño na ceremonia. Eu me quedo con todo un ratiño vendose ao peche do tramo. Bueno, pois é un placer e vémonos na próxima. Gracias a todos. Bueno, pois Pablo, que ten que seguir traballando porque isto a Pirelli, sabes que é exixente e hai que entrevistar a fila de rally e bueno, vamos a ir atentos ao que aconteza. Desde a realización, a verdade que están ofrecéndonos a repetición buscando eses puntos interesantes. En esta zona baixa, pues mira, filaba antes o coche de Wilson, que é un tío que saiu tamén nos Rías, un gran rapaz que ven a divertirse seguramente, que ven a pasalo ben, que ven a medirse casi lo personal, porque esta zona que estamos mirando ahora dos escritos é máis un reto personal, o de formar parte do rally que tes na tua casa, que tes a esta busca, precisamente. É un pouco o espírito, non? Máis que medirte en algunha clasificación. Disfrutar, pasalo ben, pasar polos tramos que coñeces, pola zona por diante dos teus, pasalo, disfrutalo, ter esas sensacións. Está máis que dito, non? Ti sales aí o das todo, gustache esas sensacións, gustache sacarlle a quinta esencia ao cochiño que tes, intentar non rompelo para que de pouco traballo chegar a casa e nada. Falábamos antes de lo que custa realmente, pues, bueno, vemos aquí la repetición tamén como se complicaba un poquinho
se pasou polo curvo que fixiste que realmente importante non te notabas, pero falábamos antes de do que custa ser de correr, das bondades dunha proba como a Criterium, como outras copas empezan a encarecer, pero bueno, dá un xeito os escalóns que aquí notan e que hai subindo. Cando un se mete neste mundo ten que saber que se quere ir progresando, ao final os desembolsos van a ir incrementándose de xeito importante. Sí, todos sabemos que é un vicio caro, é unha actividade, un gusto, un hobby que non é barato. Sempre que dependes dun material como este, que dependes dunha máquina, xa sabes o que te espera, non? Despois con uns consumibles que ten, é un gasto importante. O máis importante quizás sean os neumáticos, que non des un golpe ou que non tal, ou da inversión inicial do coche. Despois o que tes, cando te metes nunha copada desas un pouco seria, son os neumáticos. Sube muitísimo a conta, xa se vas aos coches grandes, as revisións e todo iso tamén, pero en principio os neumáticos para un bolsillo medio baixo é o que sube. E además que un pode planificar, intentar asustar o seu presuposto de neumáticos, pero a veces chegas a un punto de mitad de rally para adiante que ves que se invertir aquí nun par de rodas máis, te vas ao camión e compras rodas e aí daban 1.000 euros. Se queres competir, cando estás no grupo de cabeza, non te prácticamente non te vai quedar outro que ir nas mesmas condicións que os teus rivais. Se os teus rivais levan neumáticos, ti vas a ter que ter o mesmo. É difícil competirlle xogando con menos cartas. E así, mira, vamos precisamente pasado de Miguel Vaqueiro con Saúl, outro con ese tritón que ven dun mundo que mundo do drift, mundo de máis espectáculo que de competición, que tamén ten a súa parte competitiva e demais, pero que está intentando facer ben as cousas, virse a os rallies, deixando atrás eses, vou dicirlo, vou ganar unha hora moito amigo, vou meter un charco que tiven que deixando atrás eses vicios cando se cambia de disciplina, intentando ir ben por o medio, ir como se ten que ir para competir en rallies. Bueno, eso, en principio, a actividade ou que a disciplina, que disfrutala. Se lle gusta o drift, gustache o drift. Se queres probar isto, te gusta isto, pois se te gustan as dúas, tes un problema. Sí, de cartos, principalmente. O que pasa que despois, para min, todos son recursos técnicos, cada cousa ten a súa historia, os seus matices, despois seguramente os pode aplicar aquí en algún momento de apuro, ou cando o coche empeza a falar, empeza a ir costado, ele está acostado a mirar pola ventanilla. Sí, a saber como resolver, asustar. Bueno, pues vemos que efectivamente, como vaticinaba Pablo Villar, esas parrillas empezan a hacerse protagonistas. Aquí se vai complicar un poquinho a transmisión para todos os cabos e sobre todo os realizadores, se vai ver un pouco todo lo que esta noite é isto. Anante é isto. Cando estamos en turno, o vivimos como espectadores seguramente, vemos vir unhas veces de frente e logo intentamos ver o coche que marcha e xa non vemos nada. Sí, o reflexo quédate aí, cégate, xa non miras moito, non? Cal é a diferencia? O sea, cal é a diferencia non, entendo perfectamente cal é a diferencia, pero a nocturnidade dun tramo, que cambia principalmente? Porque máis alá da visión, entendo que non ten que haber ningún cambio máis, non? A que te refires? Cando, en cuanto da visión do piloto? Sí, claro, desde o punto de vista? Claro, desde o punto de vista do piloto. Non sei, eu penso que de noite o piloto que se defende ben de noite, quitando un poquinho tamén de que poida aportar ao que é a valentía por non ter a seguridade, eu penso que a confianza é unhas boas notas. Se tes unhas boas notas que te transmitan realmente como é a carretera, o ritmo vai ser parecido, porque a carretera está ali igual. Sí, claro. Solo que falta é a túa referencia visual. Pero se tes claro e contas con que vas tamén correr de noite nese tramo, quizás tamén podes coller algunhas referencias que sabes que de día non che farían falta, pero este tramo vou facer de noite. Vai facer falta algunha referencia máis. Sobre todo en zonas como ten, por exemplo, as baixadas das cedas e cerradas, entre maleza, entre árbores, ese tipo de zonas coller referencias boas para esas frenadas fortes que teñen,
nas zonas que pasan por casas, pois é máis fácil, ¿no? Porque está definido por los muros tal, pero nas zonas de cunetear, zonas de vegetación, aí é un poquinho máis complicado. Pero eu penso que o truco está na confianza que teñas no que has escrito. No tampouco, pues claro, esa confianza y también esa capacidad de ser un poco valiente, ¿no? Bueno, pues vamos a intentarlo. Y ahí miras claramente otros que ya no se corren un poquillo, intentar arrancar el siguiente, y hay quienes intentan aprovechar la noche y dice, este momento tenía que dar todo aquí. Eu falo un caso que me gustaba a noite, entón igual non son tan non teño a mesma visión co 90% dos pilotos. Era un caso raro para mí, pero que me gustaban a variedade. Creo que vosotros estamos vendo unha noite bastante light. De momento isto non é noite. Esto, bueno, vamos a parrilla, nos vai a sudar un poquinho máis, nos vai a dar un plus de visibilidade, pero aí temos unha luz suficiente como para definir os bordes, os marxes e saber onde meterse. De feito, te diría que, bueno, igual as condicións non son exactamente iguais que como mirar na pantalla, que normalmente a televisión clarea un pouco a realidade. Pero eu penso que nestas condicións a veces é unha equivocación encender toda a parada. Pode pensar un tipo de falta de perspectiva. Sí, rompeche as sombras, a non ser que te vayas a unhas iluminacións como teñen os que vemos no Supercer ou que eso xa faise de día cando encenden, entón para eles é outra historia, pero con estes faros ou con estas parrillas máis amateurs, máis sinxelas, a veces é unha equivocación. Bueno, por el momento estamos viendo que todos los que van saliendo mayoritariamente van encendiendo as parrillas, efectivamente, bueno, pues algunos con mayor bueno, pues este caso este tramo tamén persona moitos cambios, zona clara, zona oscura, yo tampouco quero romper ese efecto non visual. Van sempre a luz encendida para non ter ese pequeno cambio que che fai a adaptación do ollo, non? Sí, bueno, e todos os outros, a pesar de que hai cambios, desenvolverse casi mayoritariamente zonas moi pechadas, moi cheas de sensación que afecta que ese efecto noite, non? Aquí hai bastante zonas complexas. As frenadas máis fortes están en sitios pechados, oscuros, estrictos. Poder dar a sensación por la transmisión de que non é así, pero é verdade que poder conectar para dar conectividade ás cámaras, os equipos teñen que estar en zonas que estén moi bien despesadas, claro, se está moi pechada esa situación, tamén a conectividade, non permitiríamos ter unha imaxe tan clara de do que está pasando, teríamos máis problemas de conexión. E claro, igual nos enganamos pensando que non temos esa sensación de peche de carretera, pero sí que este tramo é así. Aparte, se me imagino que se coloca a cámara nunha desas zonas oscuras, o contraste coas luces do coche sería maior, entón miraríase menos. Sí, non podes levar unha tocha e estar iluminando de frente un coche, o sea, eso sería unha auténtica locura, non nos podemos permitir. Pero vais notando, o sea, como empezan a ver esas sombras típicas da noite, que empezan a debuxar que vai escurecendo. Estamos, deixame botar un ollo como temos a lista de saída, porque estamos usando na parte final absoluta do revista, xa entramos o dorsal 101, aquí se lle complicaba un poquinho esa curva que comentabas que tenía esa pendiente, que dificulta correctamente. Este creo que era Samuel Rodríguez con José Domínguez, pero non pode ser, bueno, 101 que sería Raúl Bugallo con Raúl Costa, que era un pollo 206, o que tomaba salida anteriormente, vale, estamos intentando tiparnos, vemos a cola esa que está montándose no propio control de saída, bueno, en breve veremos ao final desa cola sin maior dificultade. Vamos a botar un ollo e a facer esa peche total desde a perspectiva da Seral. Xa costemos pechados, vamos a facer un repaso do que temos nas diferentes copas. Temos a José Lamela
como ganador absoluto da Seral Scratch con, perdón, José Lamela, madre mía, a Alberto Domínguez como ganador da Seral Scratch, Dani Berromas segundo e terceiro, José Lamela, que supo defenderse de maneira adecuada ante un Manuel Fernández que Maite sus sombreros en lugar, sin ningún lugar a dudas, entrando no territorio das copas, na Top 10 B+, como se comentaba anteriormente, Tini Iglesias non tivo prácticamente competencia e conseguiu manterse na parte alta desde o principio hasta o final, unha exhibición cativa esta Top 10 B+, a que tivo neste rally, Tini Iglesias primeiro, Juan Antonio Fernández segundo, terceiro, Miguel Ángel García con Saxo, as diferencias de unidades entre o Fistenecico e o Saxo son máis que evidentes, non? Non hai moito que competencia. Eterno Iglesias. Bueno, eterno total, tiene ojos que son incombustibles y o Cochame tamén consigue un punto de fiabilidad especial, bueno, seguramente tiene esa delicadeza de que como te pasas un pouco eles teñen o seu toque peculiar a hora de afrontar certas complicacións, sobre todo en diferenciais, creo que en o seu detalle hai que collerles o xeito. Temos tamén a Top 10 en Resolta con Miguel Galloso, líder de Alberto segundo, terceiro Ansel Vizoso, mesmo podio que os da Clio, a Copa monomarca de Renault, que mantén tamén este mesmo podio, Clio dominando con soltura ante a falta de R2 máis que un pelado de Javier Vázquez, porque non tiñamos non era puntual para probar a R2 Starloil. Unha mapa tamén que, maneira que non estar aquí, dentro do campeonato está resultando moi atractiva, porque nos permite recuperar coches que da gusto verlos, e que sigue gustando moito aficionado. A min é a miña debilidade. Eses coches son maravilla. E que siguen sendo moi válidos, que nos permiten ver como é tan carreras. Os Clio teñen ese punto de coche moderno que en un momento resolve mellor os tramos, pero siguen como carreras os R2 e siguen estando aí arriba. O diferencial que teñen na evolución nos anos de modernidade tenense que notar en algo, pero outro son carreras puras, os cuitas vir xa tes o usanillo para que creza de unha vez. AMF, Motorsport, Fran Pazos se adjudica a victoria de maneira solvente ante Luis González con 106, o de Fran se impón o 106 de Luis González e Daniel esta vez terceiro xa a máis de 2 minutos de distancia respecto a pelesa que mantiveron estos parcialmente verde con definición do cambio de liderado ao longo de toda a jornada e que, bueno, tíamos a Marcos San Román que está metido na Copa que tivo que abandonar e, bueno, nos decía en asistencia de bueno, ahora xa reparou o coche xa listo para a seguinte unha praia para empezar esos pues non sei, non le demostrado pero nada moi completo como estaba coa facendo a ruta toda coa caravana non enterei de moitas desas cousiñas iba a mirar os resultados pero non miraba o que acontecera realmente. Claro, se non abandonaba, herdaba o liderado da MF Marcos Ledo, fuise defendendo moi ben no TC7, TC8, TC9 porque Fran Pazos atacaba e intentaba recortarlle, supo defenderse, pero bueno, tamén problemas para él, bueno, non sei se habería unha saída de cartera que apartou da competición e Fran herda ese liderado e se coloca, consigue pechar o rally sin complicarse demasiado e bueno, Luis González nesa segunda posición. Un Luis González que é o líder da MF Orise, que está outra copa que recolle os antigos da volante que decíamos, bueno, toda esta xente un coche preparado, armado, válido para correr, onde os colocamos na MF, pero versión Orise para, de alguma maneira, recollelos e darlles para o público galego é como levar 25 anos mirando a mesma copa, vai collendo outros nombres, pero para o que mira de fora, veume por os mesmos coches, máis ou menos do mesmo estilo competindo. E a copa por excelencia, isto non se agota nunca. Temos aí nesa MF Orise a Luis González Alén liderando, gañando o rally con 106, Jorge Breña co Saxo segundo e terceiro Samuel Graña co 106 Sport. Bueno, tamén diferencias sustanciais, Luis marcando máis de 2 minutos de diferencia respecto ao resto dos competidores. Isto a MF Orise
Está buscando por aí, bueno, logo falaremos por aí, porque hai un coche que creo que correu todas as edicións ou case todas as edicións, o de Valareu, porque se ve correndo como coche, o cual é dos que máis rallies correu xunto a Meira, que posiblemente outro que correrá todos ou case todos, pero Meira con diferentes monturas e iban co mesmo, o cual eso ten un premio especial. Lareu poucos pilotos haberá que coñeza, que a xente os coñeza máis famosos na zona. Vámonos hasta a Classic tamén, onde, bueno, tamén unha edición máis llamativa, pero con Ismael Fernández adxudicándose a victoria sobre Antonio Cereijo, co E30 e Eloy Vázquez con ese 36 que foi terceiro. Isto a Classic, unha curva que todo un acerto, como dicía antes, ubicación complicada e complexa, non das únicas dentro deste mesmo treito, No, este é un treito cortiño, pero completiño, está hecho que ten. Bueno, falábamos antes da Clio, temos que falar da outra monomarca de Renault, neste caso a Sandero, correndo, e aquí creo que vamos a ter que parar un poquinho, porque, bueno, Pablo Lorenzo primeiro, Alejandro Cajiao segundo, e el como terceiro podería ser o podio final, pero a distancia de Cajiao, sí, de Elliot respecto ao cuarto clasificado, que era de apenas uns segundos, nos ten que invitar a pararnos, porque aquí podemos meter a pacienciamos ese terceiro posto para Elliot, pero bueno, hai que chegar hasta aí que permitir que os seguintes entren en tramo. Bueno, nos mirando o final do TC11, buscando esa confirmación de número de unidades que queda por tomar saída apenas 6 coches, e non sei se enfrentámonos a despedida da Classic Plus. Falando de Lareu, pues mira, creo que o seu dorsal o 122, que sería o que pecharía. Pero penso que salen detrás de igual salen algúns dos Super Rally, sí, efectivamente. Bueno, non sei se está dando Super Rally, porque os últimos coches que están en lista de igual, bueno, pues nos dá unha referencia visual, bueno, vivido ese rally tamén dos de atrás, ¿no? Porque hai que vivir os rally dos que están arriba por Rally 2, que ten un nivel de competitividade, de estrés brutal, e logo tamén un pouco o nivel de exigencia que tamén ten para os de atrás, porque ten mecánicas non vieron tan agraciadas como un Rally 2 para solventar tantas circunstancias, pero bueno, que están aquí presentes. E cando chegan as zonas, os tramos tampouco están igual. Menos coche, o tramo moitísimo peor. Eu pensei que este tramo se iba a asociar moito máis do que estamos vendo donde temos cámara nos, pero bueno, é un dos tramos que pode ser complicados. Mos o mellor o último tramo, o TC12, na súa segunda pasada pode ter tamén alguna complicación, pero eu ten alguna trampa, pero sala pola perna de tanto para as suciedades. Sí, pero bueno, tiña zonas rotas e sucias, tiña no medio unha zona que está en a propia carretera, estaba en obras, estaba moi sucia, moi rota, e despois tiña tamén unhas zonas de baixada, tiña algunhas zoniñas que tamén tiñan uns buraños delicados que, bueno, se tiveras que xogarte aí o rally, eu penso que algunhas baixas máis habería. O tema é que na cabeza, por exemplo, quitando la Mela, que defendía o terceiro posto con Manuel, o resto máis ou menos penso que estaban todos xa situados no seu posto, pero se tiveran que sair a ese tramo nestas condicións que estaba, penso que habería algunha sorpresa máis. Bueno, un tramo que tenga a súa chicha, que tenga a súa emoción, como diste, hai que saber medirlo e hai que saber evidentemente unha última pasada con minutos de diferencial o importante acabar. Prácticamente todas as categorías están con en cuanto aos tempos, todas están máis ou menos cómodas, non? Sí, todas máis ou menos resoltas e non hai moita. E salva iso. Sí, salva iso, porque mos para sempre un tramo que se cobra moitas vítimas. Bueno, pues mira, un titular, sempre un tramo que se cobra moitas vítimas. Eu quería irme ahora a ver si resolvíamos a vida da Sandero. Polo momento ainda non temos nada máis en meta. Bueno, pues vais a facer de rogar. Creo que non sei se nos vai chegar a dar para resolver polo menos a Sandero Cup.
de TC12 a tramo final e pechar tamén así desta forma o que acontece. Agora si se actualizan os cronos e efectivamente, mira, Elliot primeiro, vamos a hacerlo ben. Primeiro, Pablo Lorenzo, segundo, Alejandro García, e terceiro, Elliot Gómez a 1.2 de Pablo García. Un segundo este tiene que correr. Pablo García e Elliot Gómez tiene que correr. Diferenciales distintos, pero tiene que aplicarse un poquillo seguramente. Bueno, pues desde ese xeito podemos poñemos a punto final o resume. Nos queda ver a saída dos que están entrando neste momento con ese nome Iván Laleo como farolillo vermello dos que toman, dos autorizados a tomar saída, e así tamén enfrentamos a despedida da conexión longa, un tramo longo, a diferencia da pasada do que ofrecíamos en directo TC5. O problema aí se arranca constantemente ese fallo, non? Un TC5 que comezaba complicado, unha espectadora que sufriu un hito recentemente, que sufriu unha caída de tramo, pero eso se recomenda ambulancia e observación. Claro, tamén non se pode poñer en dúbida. Aparte foi un tramo onde se xuntaron varias cousas, empezábamos con ese problema e despois tamén a última hora había o incendio na zona de meta do Por Fiesta ST que ocasionou ese retraso que levamos toda a tarde no rally. Claro, al final esta media hora que temos que retrasar ao inicio desta conexión vídeo derivada desa cuestión, tiveron un poquinho máis de tempo, se aplicou ese inicio de distancia, se aplicou a asistencia de vías, se deu media hora máis para poder intentar encaixar toda a caravana. No remate da primeira pasada de Salva, xusto o comezo da caravana para a segunda pasada, hubo outro conato, incluso parar a carreira outra vez por retraso, porque tuvimos que atender salir unhas dúas ambulancias e atender a unha señora ali, unha veciña ali cerca da salida dunha casa particular, e por pouco volvemos a ter outra. Eu, estes exemplos, estes casos, falaba con Bruno na primeira conexión no TC5, para min sirve para amosarlle aos veciños onde vas un rally, para decirlle ese medo que hai a veces de, claro, me bloquea esa carretera e se me pasa algo que me atende. É un momento onde vas ter os detalles máis ciencia rápida. Eu creo que ese sentido ten que ter a tranquilidade total de que vai estar atendido. A señora tiña na portada da casa, tiña dúas ambulancias, unha dela unha UBI, e a xente tamén os médicos do coche. Ali estaban, para ela. Absolutamente. Bueno, pues atención total. Temos, mira, non sei se o último coche foi o 121. Non sei se teníamos alguén máis no control, non sei se eu mirei de máis ou de menos, pero parecía como que efectivamente ainda entrando no control, que como todo o minuto que tens para entrar no control para poder gestionar esa saída, non? Ese mar, sí. Todos los hechos. Bueno, pues xa tramo final de autorizadas a tomar saída en esta parte, por así decir, de abaixo, pues claro, as unidades son os supercorsos, as mímicas, os saxos, as marbellas, e eso xa é, digamos que os coches da volante agora a MF Orixe, pues suena a toda a vida, Marbella é, bueno, xa é unha historia pouco familiar. Penso que casi todos tuvimos alguna experiencia con Marbella, non fomos alguén cercanos, pero creo que en todas as casas debe pasar un Marbella ou Panda ou algo parecido, se non é a nai, o pai, o avó, todos despois de ter algún amigo ou que sea, pero é un coche mítico. Antigamente non fai, bueno, sí, fai 20 anos, había unha copa aquí con eles que volaban. Fai 5 ou 6 anos, non? Iso que la pero esa copa xa iban un poquinho máis recataditos. Sí, pero bueno, foi unha moi boa escola, unha boa escola da que son lembranzas, non como Bertomás, que Raquel, que ahora están correndo en Rally 2, meténdose
cando pode presupuestariamente permitirse correr nacionais en competición nacional. Sí, foi un pouco unha búsqueda, me imagino que está ahora vendendo na Copa 1000, pero un pouco buscando esa misma intención, había esa misma intención, buscar algo económico, barato, donde todos os coches fosen más ou menos iguais. Penso que o que falábamos antes con Paulichos, penso que ahora se acertou coa Copa 1000. Aí podes meter tamén un Marbella. Sí, bueno, la vida. No sé si hay, creo que hay algo también, creo que hay una pasada hay todas estas variedades de unidades que puede haber, todas las marcas, modelos que puede haber, creo que están presentes una Copa de éxito Criterium que además, desde los que se estiran a la Copa, intentan que, pues esa o intento de no de profesionalidad, pero de seguir adquiriendo hábitos que orienten a un piloto a una carrera automovilística, y eso también, bueno, ya aporta valor a la Copa. E incluso se empeza por un deses, son coches que permiten despois incluso ir evolucionando. Son coches que permiten que meter cousiñas. Pues lo decía Richard Franco que los PSA, no, yo PSA para Criterium, que luego puedes para subir e ir metiendo en las AMF con compañeros. Hay que sacarlo. La verdad que sí. La practicidad que no se puede perder. Que la hay que perder de perspectiva, porque, bueno, por supuesto, tomar alzamento na competición, pois é un dos factores que máis vaya a pesar a hora de poder evolucionar ou non a carrera de cada uno, porque é un drama, non? Me está fijando ahora que, mira, va a andar cerca do final ese BMW oscuro, que non me dou conta que piloto é, pero leva un ritmo alto con respecto a todo o que vai alrededor. Ese que é un pouco demasiado diferencial de ritmo. Sí, la verdad que no sé cómo... A veces nos planteamos Super Rally. Claro, cuando un reengancha, entonces se sitúa, no te da más remedio estar ahí. Eso es... Llama la atención, claro, todos los coches que iban diante de él, todos levan un ritmo máis tranquilo. Bueno, manifestaba esas actitudes, mostraba ese ritmo máis forte. Pois eu casi estou seguro que Iván deixou pasar a estes dos a salir de último. Sí, no sé. Creo que lle gusta salir de último. Tenemos ahora en carreira o 118, este ten que ser o 120 que está pendente e despois o 118 o de Iván. Mira que 120 este José Gómez con Gonzalo Lorenzo fue 46, 120 de Carballo con un 206 tras eso lo restaría Laredo, así que estamos de recibir, pues, como comentábamos antes, dos pilotos, non un único, pero dos pilotos que máis edicións correu do Surco, pero se dúbida con coche que mesmo. Non ten confirmación de que haya corrido todas, non? Pois eu diría, eu non sei se fijo tampouco. Non sei seguro, pero penso que igual as correu todas. Eu creo que sí, tanto como coche. Sí. Porque eu corri na primeira edición, el xa estaba aí. E el estaba aí. É como unha pequena historia, non? Hai un microconto que inaugurou que ven esta liña, Eu cando corri na edición, esa estaba aí. Sí, seguro que Alino el Cándido, algún destes das escuderías, seguro que lo saben. Bueno, pues esa entramos, esa permitiéndonos enfilar pues, los minutos que resten para su paso por meta, nos atentos a que vaya a acontecer ahora la continuación, porque ahora tenemos que centrarnos a bailar hasta Praza, esta zona amurallada de Salvaterra para bueno, pues primero recibir las últimas unidades que vayan entrando en el parque pechado, prepararnos para la ceremonia de entrega de premios. Que ya estará aquí abaixo, ¿no? Sí, estará un número muy importante de unidades que está aquí sobre a Ociosa, está revolucionando a ceremonia. Eu quero agradecerte las gracias por compartir con nosotros este tramo final de conexión e poder compartir así o rally tamén desde outra perspectiva, desde a perspectiva da pantalla. Nada, gracias a vos por estar aquí tamén vos todo o día, por lo que habéis preparado. Non é fácil, eu
sei que non é fácil facer esta cobertura do tramo prácticamente completo con todos eses puntos de imaxe que temos e máis pues, dar unha oportunidade de sentarme aquí con vos un ratiño e charlar estas cousas está ben. Pues gracias, Antonio, por compartirlo e nos cara aos que estades seguindo a retransmisión que estamos facendo desta 22ª edición do Rally Sur do Condado. Agradecemos tamén a conexión con que tivechedes con nos. Comenzábamos con ese primeiro tramo TC5, segunda pasada do TC5, con eses problemas que comentábamos, con a incidencia co espectador, con logo o incendio do Fiesta, a complexidade que empezou a surdir en canto a como xestionar os tempos de carreira e bueno, facendo esa conexión moito máis curta porque finalizaba neutralizado o tramo directamente en canto os bombeiros entraban en tramo a asistir a solucionar o problema de incendio, bueno, pues esas posibilidades de recuperarlo había que sumar los tempos por el evidentemente pues se hacían prácticamente imposible. Y después, bueno, viviendo sí por entero un tramo intenso como este TC11 que serviu para definir efectivamente os postos de rally na xeral en moitas das copas, poucas copas deixaron flecos de cubrir para o último tramo, un tramo xa que, bueno, pode ser máis perjudicial enfrentarte a él con necesidade de correr que outra cousa, mirando, pues, nada, por conservar xa o que teñes para meter o coche no parque pechado. E así, deste xeito, chegamos ao final da remisión. Quedanos a unidade ainda competindo, estamos tamén indicando desde o punto de realización que os tempos están aí en uns minutiños en canto me avisen vamos a despedir definitivamente a conexión, pero non quería deixar de agradecervos a todos vos a compañía que ao longo desta conexión tivedes con nos bueno, o seguimento que estamos intentando pois levar a cabo do rally, unha retransmisión que intentamos achegar todo o valor do rally, todos os méritos deportivos e tamén sociais. Por eso contábamos en que iríamos necesitábamos ter aquí connosco pues, a autoridades das administracións públicas, necesitábamos ter a patrocinadores, necesitábamos ter as persoas que tamén fan posible o rally, a parte social do rally que é imprescindible, porque un rally é un evento deportivo, pero tamén é un evento, é unha peza máis da promoción económica dunha comarca, da promoción turística, bueno, pues, da posta en valor do patrimonio natural e o patrimonio cultural de unha zona. Somos moitos os que nos defamos un rally, coñecemos un territorio, coñecemos un espacio e dicimos, jo, que chulo, pues a ver se para as próximas vacacións me achego por aquí e vamos a aquelas pozas ou aquel hotel ou a comer este restaurante. Ao final é un elemento que hai que ter en conta e isto, pues, algúns alcaldes, algúns concellos así recoñecen, o Surco ten a sorte de que ten unha auténtica comunidade moi férrea en torno así, unha boa irmandade entre concellos e patrocinadores e organizadores que permite que, bueno, pues que a súa viabilidade eu creo que este garantida durante moito tempo. Tamén agradecer, por suposto, falando de patrocinios e falando de patrocinadores, pues a todas aquelas empresas que nos permiten aos aficionados contar con unha proba como esta. Por eso temos que agradecerlle a Talleres Miño a súa aposta por defender este rally, tamén a Electricidade Sur do Condado, a Pixelaria, a Construccións Fechi, a País Automoción, a Sermiño, a Sumelga, e temos que facer unha especial mención o Grupo Memorial, porque o patrocinador principal do rally leva o seu nome na placa do rally, isto indica a categoría e o apoio que nos presta, e a Bantel, por esa segunda Copa Buquet que se disputa tamén e que veremos agora en breve no reparto de premios, veremos como ten o protagonismo que ten que ter en canto final. Bueno, pues nos imos xa, como dicía, a despedir, agradecervos a todos vos, son moito tempo que estamos aquí nun tramo, e que disculpedes aqueles erros que cometamos. Mira, tamén acompañado como estou, que decirvos ata logo.